un casual. Vale. Ya está, chicos. ¡Epa! Espera, que estou aí. Vale. Tío? ¿Qué tal? Que tal, tío? No, estou aquí. ¡Epa aí! Hostia, non me ves. Sí, está aí. Que Está, tal, que tío? tal? Moi ben. Espera que che meto aí en directo, espera. Bueno, xa escoitades, non? Xa escoitades, xa estades escoitando. Vale. Porque está en directo a historia xa. Sí. Vale. Dame 2 segundos aquí que non collín isto. Aí está. Ahora sí. Bueno. Xa temos aquí a Toñito de Poi. Aí o tedes. Que tal, chico? Como estás? Que tal, Moi ben. tío? Un Bueno, placer. a mí, no, o placer é meu, tío. O placer é meu, tío. Eu, antes de nada, darche as gracias por estar aquí, tío, que por min isto é... Terte aquí... No. Joder, a mí faime ilusión cando a xente se interesa por min e por meu traballo e todo Tío, eso. por min é como traer aquí a Jesucristo, tío. Superstar. A min cando Jesucristo Superstar é unha das cousas que máis me inspiraron, esa ópera rock é brutal. Temazo aí, tamén, No, é increíble. De feito, nos inspiramos no de Juventud, sabes, esa movida esa de... Claro, teño que agitar, ¿no? Aí está. Claro, lo de Juventud. Ten cuidado cos pós da luz. Claro. Teño cuidado cos pós da luz. Pois ese de Jesucristo Superstar. Sí, aunque é o rollo, sí, tío. Joder, tío. Que grande, bueno. Eu empezo con que deixo presentar... Bueno, aquí todo Dios te conoce, tío. Todo Dios te conoce, pero... Quen é Toñito de Poi, tío? Esa é unha gran pregunta. Pois mira, pero contéstache da forma máis pragmática posible. Mira, Toñito é porque... A ver, o meu nombre así original de bautismo é ese, Antón Axeitos Ares, só que Toñito é porque era pequeno, entonces me chamaban Toñito. E de Poi porque son de Poi. Entonces, eso quedou así, Toñito de Poi, e é o máis cerca que podo dicir algo de min. Super O sea, porque son Toñito, porque son pequeno e son de Poi. Así, ese por eso. Ese é Toñito de Poi, un rapaz pequeno de Poi. É a tomar polo cu. É fuera. Bueno, que conste que aquí, a ver, eu teño 4 preguntas e tal, pero aquí desvariamos tanto que a mellor ainda acabamos falando do plan urbanístico de Ribeira. Entonces, ti deixate levar. Dime. Bueno, antes de nada, que tal estás levando a situación esta de mierda que estamos A ver, eso ten para min dúas partes. A parte, así a nivel persoal, moi ben, porque eu necesito así tamén, gravei un disco, necesito retiro, o sea, a min o confinamento me sentou tamén de maravilla para compoñer, para tocar e para todos. Eu penso que todos os músicos somos así moi introvertidos, non? O sea, para crear e para estar sempre estarse. O sea, eso creo que non nos afectou a ningún, ao contrario, creo que nos ampliou como músicos e ter esa oportunidade de estar aí concentrados, sin distraccións. Entonces, agora estou a punto de sacar un disco en solitario, bueno, o tercer disco, bueno, sería... Sí, o primeiro foi o Soro da Verdade, o segundo Non hai onde esconderse, e este vai chamase Indios, pero In-Dios, é un rollo de... Pero bueno, ese rollo, o sea, dentro desta línea que chame o estilo Poifloi, que combina estes tres ingredientes, non? Estes de rock, a electrónica e o rollo chamanismo e os meus viaxes a selva e todo isto que sempre me interesou moito, isto de que facemos aquí e todo este rollo. Bueno, pois entonces a mí senteu ben. Por outro lado, pois claro, con Heredeiros tiñamos 12 concertos brutales, o ano pasado dos máis grandes que había, o sea, 12 concertos dos máis brutales, o sea, dos grandes, porque estábamos presentando disco, tiñamos un espectáculo novo e tal, e claro, todo eso foise a cero. E eso, claro, eso foi... Entonces, claro, ten esas dúas vertientes, pero bueno, tío, a vida é así. É que para mí foi unha pena porque eu levo sin ver desde o 2017 e para mí xa é unha eternidade. Pois este ano íbalo a disfrutar moito, porque xa che digo, tiñamos un espectáculo, Heredeiros en estado puro, pero claro, amplificado a nivel tecnológico tamén, o sea, para aportar cousas ao escenario e tal, o sea, que iba a ser brutal, pero bueno,
máis pa diante, máis ganas aínda. Por favor, Toñito, tírame viño, joder. Tírame viño. Te, Sí, sí. te necesito que me bautices, O sea, joder. estás bautizado, sabes? Pero, Bautizado, confirmado. pero eu xa vivo nun pecado constante, tío. No, eu sei que anda hai que renovarse. Logo o bautismal do viño tamén é importante. Hai que pasar ITV, joder, de vez en cando. Eso é verdade, hai que limpar os filtros. Bueno, como te sentiches ti a primeira vez no escenario, arriba? Como te sentiches ti? Bien. A primeira vez que subimos a un escenario foi na Festa da Dorna e estábamos Brutal. tan nerviosos todos en aquela altura que non, o sea, temos apenas un recuerdo de que nos temblaran as perniñas e pouco máis. Despois, a segunda vez, xa foi un pouco, o sea, xa tuvemos un pouco máis de consciencia, foi na Festa de Castiñeiras e tocáramos ali de teloneros de Manolito el Pescador, e entonces, Hostia. bueno, pues, sí, teloneros de Manolito el Pescador, eso ten que estar no currículum sempre. Hostia, atrás, sí, eso meteo, De feito, ese foi genial, que de feito ele mazouse como unha pelota e non subeu ao escenario, entonces nós tínhamos un repertorio moi pequeno porque nos formáramos ese mismo ano, no ano 92, en ese verán, e nos dixemos da Comisión de Castiñeiras, oye, seguide tocando que o Manolito non aparece. E non, espera, que nós non temos máis temas. E, bueno, pois tocado e tres os mismos, e foi o que fixemos. E entón aí xa estuvo guai. Pero a tua pregunta se vai referida a ese éxtasis que se vive nos concertos e tal, eu penso que por lo menos para min, e penso que falo en nome de todos, tamén dos heredeiros, foi cando tocamos en Castrelos, porque nós non conocíamos físicamente Castrelos e é como un anfiteatro, non sei se conoces ese recinto, non, de Castrelos. É o parque de Castrelos, é un sitio ao aire libre, entón o escenario está nun foso e pois todo é como un anfiteatro enorme, non? E caben unhas 20.000 personas, máis ou menos 25.000 por aí. Entón, a primeira vez que tocáramos ali foi de teloneros de Siniestro. Entón, claro, cando subimos ao escenario e vimos toda aquela locura de xente, todo dio gritando, bueno, flipamos. E foi especialmente bonito porque ao día seguinte nos demos un concertazo ali, disfrutámoslo moito e ao día seguinte saleu na prensa o titular que tanto nos fixo ilusión, que era Siniestro xa ten heredeiros. Hostia. E para nós Siniestro era brutal, claro. Entón, bueno, ese digamos que foi o punto culminante, así, o tal. Pero que conste que nos pasamos ben calquer sitio, hasta que tocamos de pé encima dos amplis no 900 en Ribeira, que era un local pequeniño de todo, como un cuartiño, aí tamén o disfrutamos. Non sei onde eses dous primeiros que estábamos un pouco abollados, depois empezamos a desinhibir, ¿cómo se llama? Bueno, sí, a beber. Desinhibirse, correcto, aí a beber, a disfrutar, aí xa está, a partir de aí, fuera. Pero eu creo que para vos, tío, xogar na casa, así, que sea a primeira aparición, ser na Dorna, tío, tuvo que ser a puta hostia, tío. No, porque a ver, esa era a lógica, a ver, todo o mundo toca no seu pueblo, entendes? Aí non éramos conscientes de nada, aí subimos, acorda que pedimos unha tila, bueno, agachámonos detrás da guitarra, prácticamente nos agachábamos, pero, no, eu creo que a responsabilidade de tocar na casa é que é despois, cando, por exemplo, cando gravamos o directo ao Red Chicago, o último que demos, aí xa vai sendo, aí é cando ves a responsabilidade, e agora, por exemplo, dos meus traballos, ningún presentei en Ribeira aínda, dos meus en solitario, a ver se eu presento porque xa lle toca, pero claro, a responsabilidade de tocar en Ribeira para min, claro que... Porque é como cando tocas para xente que non conviveu toda a vida contigo, pois digamos que os podes engañar máis. Os de Ribeira non engaño a ninguén, entón teria que ser moi bo para... Aí é o pueblo... Claro, sabes como é, non é o mesmo actuar para os teus colegas que actuar para xente cando... Son máis exigentes, joder. Ademais, pídenche todos os trucos. Eu podo poñer, claro, aí podo disimular un pouco, non hai nada que disimular. Aí nada, aí aparte xa saben como eres. Tollito, si está aí, Sí, pero bueno, ahora cos anos ao final casi o pueblo inteiro é Galicia, porque ao final se che van pillando os trucos, entón es distinto, tens que sorprendelos a todos, xa non hai onde esconderse. Ahora tes unha responsabilidade moi grande xa. Ostras, e tanto, subir a un palco, tío, e que a xente subir a un escenario e que a xente che vai a ver,
E diste, vamos a intentar que non... Un é que non perdan o tempo, pero xa non é iso, é que o disfruten ao máximo nivel sabes, esa responsabilidade despois cos anos que che dixo, mi má, fun aquel concierto, e ostras, eso quero que se manteña sempre. Hostia, no, vais a manter. Teno claro que os heredeiros... Porque nos vamos a dar caña. Aí aparte, Toñito, joder, que vos vales, porque Javi tamén estuvo aí un momento, non? Cando tú eches o parón tal, Sí. con Jabón Blue, pode ser? Sí, montou Jabón Blue, sí. Sí. Ese parón foi necesario, porque levábamos xa moitos anos e unha vida moi intensa e entón necesitábamos, porque en Heredeiros cada un ten unha función así como moi específica, non? Entón, bueno, pues todos temos gana de desarrollarnos máis e de traballar, bueno, así, facer frente a un proxecto así e desarrollarnos máis como músicos e personas e tal, entón ese parón nos ben para Javi facer Jabón Blue, eu facer o meu proxecto e un pouco, ahora cada un temos o noso. O seu rollo, claro. Claro, e iso oxigena. E mira, se te fijas en todas as bandas que levan moitos anos, en todas, os miembros acaban tendo proxectos así, porque senón acaba estallando todo, Sí, sabes? sí, Porque non és capaz de, por exemplo, hai temas, por o simples feito de que hai temas que ti compós e a banda pois non lles gusta ou tal, e bueno, pois o sea, un non pasa nada, dous non pasa nada, pero ao final cando vas juntando temas ou non, pois mira, si vos e tamén entendo porque Heredeiros tamén ten unha estética moi concreta que tampouco pode entrar de todo, sabes? Ainda que, bueno, pode ser que nun tema non pase nada, de que se abra máis a un lado ou outro, pero, bueno, en definitiva, que é un proxecto propio dentro dunha banda é sanísimo, vamos, é moi sano. Sí, eu penso que tamén é iso, porque ao fin e ao cabo é como unha relación, non? Que tedes aí, a distancia, o sea, cada un necesita tamén o seu espacio, joder. Claro, tío, e é como se está sempre na casa, tío, das que se tomar unhas cerveciñas de vez en cando, se non te leas, claro, a casa está moi ben, tío, sabes, sweet home, pero claro, ostra, a próxima vez leiche traer unhas toñito de poi para que... Non, vou traer unha toñita de poi, espera, traes unha toñita de poi, cariño. Bueno, Mira, así brindamos, que eu sabes que eu teño unha cerveza aí. Sí. Unha cerveza. Non sabías? Non sabía, tío. Ostra, bueno, non sou moito de facer publicidade, pero mira, eu teño unha cerveza. Mira, faino, claro que a fajo, mira. Eu teño unha cerveza que me fixeron aquí no Chan da Gándara. O Chan da Gándara é un sitio que está ao lado do como se chama o sitio de Mondariz Balneario. Bueno, pois o Chan da Gándara ten un manantial que sale a 200 metros de profundidade, un manantial con agua increíble. Non sei se sabes, pero a agua é moi importante para a cerveza, moi importante. E a maiores, a xente que me fai a cerveza, bueno, cultivan o seu propio lúpulo, toda esta historia, e ten un dos ingredientes da selva, que se chama o açaí. E mira, que aparte vas a ver o color, ves? Esta é a cerveza Toñito de Poi. Hostia! Sí, é buenísimo, tío. Non, é unha artesana. Fai na Isabel, que Isabel é jurado internacional. Ela é jurado de cervezas a nivel internacional. Hostia! Vai a México, vai a todas partes do mundo a ir de jurado. E mira o color, que a cerveza é impresionante, tío. Pero ten unha aroma... onde me podo facer con unha destas? Non, é moi fácil. Chámase, mira, aquí está. Mira, pon eso, Galician Brew. Sabes, tens que meterte aí e pídenche e levanchas gratis a casa. Hostia! Claro, tío, ten unha cerveza, pero... E ten un aroma... increíble, porque o açaí ten é como ven da selva amazónica. O açaí é como un arándano, que o que fan é deshidratalo e depois convertilo en polvo e mesturalo ca cerveza. E ten moitísimas propiedades. Bueno, é inmunitario, ten, bueno, propiedades de incluso hasta para combatir os radicales libres, sabes? Pero sobre todo, aí na selva tómase moito porque fortalece moito o sistema inmunitario e por a cantidade de bichos que che pican e tal, bueno, pois eso é o que che protege. Pero bueno, tamén ten proteínas, bueno, está considerado un superalimento e tamén axuda a que as comunidades nativas que hai na selva amazónica pois teñan isto, porque isto como mellor é cando se cultiva salvaje, o sea, non se cultiva dunha forma doméstica, digamos. Claro, xusto. Senón o produto cando é silvestre, cando está na selva, é cando máis forza ten. Entonces, aí tamén dalles eses ingresos para evitar os madereiros e todas que están invadindo, mineiros e todo eso.
Bueno, pois a túa salud, compañero, e a salud Pa ti. Veña, chin, chin. Xente, xa sabedes, unha Toñito de Poi, tedes aí, Galicia Griu, Digo, teño foi espectacular. facede os vosos pedidos e, joder, etiquetádenos aí e facendo publicidade, joder. Ostras, sí. Hai xente aí de Ribeira, que vixo aí, un saludo, Toñito, un saludo. Ostras, de Ribeira. Un saludo aí, Castiñeiras, non sei que. Bueno, de Castiñeira, que claro, Ribeira, Castiñeiras, Castiñeiras, Poia esta, de Castiñeiras. Están Castiñeiras, non? Vos cal foi en que ano foi o primeiro concerto? No 90 que? Foi no ano 92 na Festa da Adorna, no ano 92. Eu tiña un ano. Ostras, pois mira, no ano 92 daquela non había o rock, o sea, o Adorna non contemplaba un festival de rock and roll. No, tiña unha actuación polas tardes que era así de folk, máis ben. E nos aí metemos aí un gol aí para colar. Aí pola escuadra, Pola escuadra, e a partir de aí, mira ti, carai. Sí. Onde buscades vos a inspiración nas letras? Ou sobre todo ti, te vou xa quero dicir, neste caso ti... No, eu tú, carai, tío, no, e que máis compón aí é Tucho, no, carai, no, e Javi, no, aí Javi ten un carisma tamén, no, aí, aí no grupo os heredeiros temos que reconocer que cada un ten unha importancia vital e fundamental no grupo, no. A inspiración é sempre decía Javi nos escenarios, as vellas que nos inspira. Bueno, pois iso, tío, o que pasa, o sea, prácticamente somos un grupo que conta, por exemplo, o de o R7, eso foi real, o de o Pastor Alemán foi real, o de Non quero nada de ti foi real, o de todo, o sea, se pode dicir prácticamente todos os temas. O de Javi, meu abuelo, acabou sendo un todos. Bueno, incluso, pero todos, por exemplo, o de él era dura como un tractor, cosa chana mano na vida, a mellor condena. Bueno, pois o de Manuela, pois eso tamén, o sea, prácticamente todo o que contamos foi, pois eso, real e pasado a canción, o sea, pero que notas eso, eso notas, Nótase porque estás contando unha historia. Joder, son as historias. Son historias que podo estar eu falando con 4 fulanos plasmalas en letra, pero están ben estruturadas. Si, máis ou menos, si, a ver, procuramos pero, aí. Bueno, aparte que tedes... No, a mí o que mola é a produción que tedes en plan letra, música, todo, sabes? Quero dicir, é o conxunto, pum, aí o tedes o éxito. A ver, o éxito que lle dou foi a xente, tío, que se identificou cos temas e disfrutou a partir do primer disco, carai, eso aí nos quedamos todos contentos. Sí, porque cando faz algo precisamente para comunicar que a xente, carai, é como ti, esta entrevista ti fala tamén para que chegue a un público, para, sabes, e compartir, bueno, pois nós facemos o mismo, todo o mundo nos gusta que a nosa festa veña moita xente. Dios, tío, aquí, Dios. É como animales, tamén vos sodes uns putos showmans da hostia, tío. Eso foi premeditado, eso foi, aí nos curramos moito, incluso as pintas e tal. Hubo así algún debate dentro do grupo, se levamos unhas pintas como máis rockeras, máis pulcras ou máis estándares dentro do rock, ou se íbamos así máis a desbrosar e tal. E hai que darle caña e tal, e despois eso de hai que saltar tocando a guitarra, pois hai que elegir se tocas ben ou saltas. Bueno, primeiro saltamos, depois sabemos como facemos. Cousas desas, que o espectáculo foi currado, hai que facer isto, concurso das sillas, por exemplo, o do bautizo, o do cura, o do tal, o sea, o do streetis, tal, todas esas cousas que íbamos incorporando era precisamente por eso, para darlle esa amplitud, claro. Ti mira as pintas que grande puxaxe desas pintas que escolleron os tipos que asaltaron o Capitolio, tío. Bueno, as pintas foron así un pouco casualidade tamén, foron a medida que vas, porque cos anos, primeiro, o sea, unhas primeiras pintas que empezamos a usar así en plan loco foi que tocábamos en calzoncillos. Hostia. E unha época tocábamos en calzoncillos. Aí no 90, a partir do 93, 94, por aí, hasta eses 94, 95, por aí íbamos tocando en calzoncillos e armando líos que flipas. Que grandes, tío. E depois cada un iba colléndose así unha pinta e tal. A miña foi a raíz dun concerto que porque o casco vikingo, o sea, un casco vikingo de plástico, o sea, que Fran a veces me reprocha eso, eu ni siquiera me din conta, a veces eu usaba Fran antes, así, porque eu tamén usaba un gorro mexicano, sabes, a veces puña un gorro mexicano, e salía eu de telonero,
cun violín que comprara destes así tal, de Jorge Mejillano, e Tucho viña de tía, e facía como e éramos nosos teloneros, pero nós tamén tuvamos teloneros de contratar a un tipo que traía unha cabra, unha cabuxa. O que Hostia. pasa é que vareaba tanto para que subira encima da escaleira que dixemos, non, isto non pode ser. E rollos así. Pouco a pouco foise definindo as pintas. Javi empezou a definir a súa, e eu a miña a raíz de Catoira, que en Catoira, Sí. cando toquei ali por primeira vez, daba para pasarme un gorro dese vikingo e a sensación esa de tocar co gorro vikingo, peito aire e tal, e isto dame un, sabes? Oh. Porque tamén esas pintas de subir tamén che motivo. É como cando tes frases en carnaval, que ao final o personaje come. Sí, ibas. Pois o de poñerse pintas, tío, inspírache, aínda que parece mentira, tío. Por exemplo, eu cando chego ao camerino, tal, despois das pruebas de sonido, tal, veña, vai pesar o rollo, veña, xa estamos aí concentrados, tal. De repente xa empezas a poñer eso, tal, a falda, non sei que, ou tal, o casco, e xa estás preparado. É que se che invade tamén a sensación. Claro, xa che dá esa forza, xa che dá ese power total. Dios. A verdade é que, joder, eu claro, eu crecín con vos. Así está sano e fuerte. Claro, estou aí, porque non teño un otoñito, senón ahora sería Hulk, aquí sería Iron Man. Non te tener que pedir, tío, que sabes. Aparte, mira, a etiqueta é preciosa, porque mira, moitos destes símbolos, este símbolo é da tribu Tubú Marimasá, o símbolo do fondo é como se fora un mapa destes interno que é da tribu dos Xipibus, e esta simbología de aquí é da tribu, esta de aquí é da tribu dos huicholes, os huicholes, é que hai varias tribus aquí que aportaron o diseño desta etiqueta tan maravillosa. Joder, tío, pois sí que estás aí, non sei, xa che digo. Sí, sabes que a mí gusta o rollo do salvajismo, a mí vai o rollo da selva e toda esa movida, e entonces, claro, sempre incorporo. Ti foches unha vez? 3 veces. Onde foches? A Amazonas? Sí, o Amazonas, sí. Hostia, que tal? Ese é un universo infinito, inmenso. Claro, estive na parte tanto de agua, que chaman a parte do Amazonas, que, digamos, a ver, por países para tamén situar, non? Está a parte de Brasil, que é a parte do estado do Amazonas, o do estado do Acre, a Reserva Nacional do Purús, todo ese territorio, que é un territorio de agua, non? De canoa, onde tens que, para acceder a alta Amazonía esa, tens que esperar a que sea época de chuvias, para que se inunde todo e poder ir a entrar e aí conocer a estas comunidades. Depois está outro tipo de selva, que é onde está a parte da biodiversidade máis grande do mundo, que é a parte do territorio de Tambopata, do territorio de Madre de Dios, todos estes territorios que son que é entre Perú, digamos que será máis peruana, Colombia, está aí nunha fronteira Perú, xa Brasil. De feito, o río Madre de Dios, depois, cando entre en Brasil, chamase Acre. Pero digo dos países para situarnos, porque realmente nas países son anécdotas. Aí están a tribu dos Machiguenca, están a tribu dos Xipibus, por exemplo, e tal. Despois hai unha selva. Aí hai un lago que se chama o Lago Sandoval, onde hai un peixe ali que ten pulmóns e branquias ao mesmo tempo, e depois tamén hai un ave que ten un estómago como se fose un rumiante, ten varias capas, hai un ave que ten unhas garras que despois, porque viven así nas zonas de agua, entón, se caen do nido, pois poden subir cas garras, e depois as garras perden esa medida que... hai cousas fascinantes. Non, isto todo é fascinante. Ali hai unha tarántula que se chama tarántula pollito, chaman os nativos pollito, porque come jaliñas, o sea, imagínate que araña. Sí. Su puta madre pa araña, me cago en Dios. Non, unha brutalidade. E despois está outro tipo de selva, que é a selva que chaman os páramos, a selva de alta... chamanlle tamén a selva tenebrosa, porque é unha selva que está a 2000 metros de altura, está entre, digamos, por o Valle de Sibundoi, por toda a parte do Putumayo, digamos, para decir países, pois entre Colombia e Ecuador, por ali, esa selva é tremenda, é unha selva que sempre está con nubes, con néboa, porque está moi alta, e a vegetación tamén da é impresionante, e claro, esa selva, ese sí que é de puro machete, de andar por aí. Hai
cando eres pequeno non che pasaba, bueno, a ti claro, hai moita diferencia de edad, pero antes a xente sempre morría en areas movedizas, ahora xa non hai areas movedizas, todos que iban con Tarzán acababan metidos en areas movedizas, bueno, pues ali hai areas movedizas, non son areas movedizas, son que hai tanta ajo e tal, que a terra ten un Píllate. pouco de empaque, pero en canto te metes te che pode fundir e flipas, sí, hai. De feito, temos que rescatar algún ese tipo de Hostia, serie. pero ti que vas? No, aí é intenso, sí. É que vas home, irás cun fulano que entenda aí, non? No, ti vas en distintas expedicións, non? Vas a conocer a distintas tribus, distintas formas, bueno, vas a, porque a selva é moi difícil, non hai rutas, non hai nada, entonces uns saben chegar daqui a aquí, outros daqui a aquí, é como e aí todo está tan frondoso que, por exemplo, de ir de Ribeira a Puebla vas cun guía, despois dali ese deixache para ir de Puebla a Boiro vas con outro, sabes? Porque ese pojo non sabe volver, bueno, porque todo cabe é unha pasada. A Boa, selva, tío. non contas en selva virgen é espectacular, sí. Buah, pero tamén ten que cojonar, Eu tamén... As culebras, eso moi acojonado das culebras. As culebras son as que máis me acojonaron. E depois píchate moita bichería, eso sí. Hostia, ten que haber aí bichería loco, tío. Unha bichería loca total. Tío, pero ti biche algunha xa... O sea, virías algunha Sí, ostras, serpiente desta... bueno, de culebras, me acojonan que te cagas. Hostia, Sí, su puta sí. madre, tío. Pues dijo... No. A mí estaba unha detrás de min, porque ali o problema... Sí, de noite, ademais. Ali o problema é que se a ti aquí vas ao monte e os animales escapan de ti, non? Bueno, pois ali eres que te escapar ti deles. Claro, ti, mira, unha vez paráramos nun sitio que chaman como se chama? Era en un río que chamo Igarapé e estábamos subindo, o sea, entrando na alta Amazonía esa e chegamos a un sitio que chaman como se chama? Que me dá rabia non acordarme dos nombres, porque son tan fascinantes. Claro. Pero bueno, chamabanlle a realeza chamabanlle. Bueno, e íbamos buscar unhas plantas, íbamos buscar unhas lianas así enormes que chaman yagube para facer así esas medicinas que fan eles, tal, que me gusta aprender esas historias, por eso vou. Entón, era de noite, chovía, pero chovía como se abrí, bueno, ali chove, vamos, con intensidade tremenda. Sí, entonces, tío, ata aí pero choven de todo, para que veas. Eu tío, ata aí a canoa, e quera asegurar a ver, entón dime, oye, vai tirando por aquí e prepara un sitio para poñer as hamacas e todo eso. Que había unha especie de teitos montados e unhas cabañitas así feitas e todo aí por xente tamén que se dedicaba ao caucho e toda esa movida, bueno. Entonces, eu, claro, dixo, mi má, aquí perdome aquí e flipo, tío, aí eu andando ca mochila e que tiña unha linterna, seguido mirando para atrás e ao mirar para atrás vi unha culebra. Hostia. E esa culebra, sí, unha culebra completamente dorada, ademais, unha estética maravillosa. No, dorada, tío, parecía un... Canto máis bonitas, máis peligrosas son fijo. Sí, pero era radiante, era impresionante, de verdad. Esas son cousas que tamén se quedan marcadas para a vida. Completamente bonita e o darlle a luz, botouse a min, tío. Sí, eu tiña a mochila feito, a ver se podía caer encima dela, porque, dios, é que, sabes, pegoume un susto, pero de muerte, sí. Hostia, tío, eu vou correr, chego aquí xa, sabes? Sí, e outra vez estábamos en Acre, que é outro territorio e tal, e dime un escribán comigo, mira, había unha culebra que estaba así, que salía, veuse de repente a cabeza, parecía unha rama que saleu así, digamos que a 5 metros ou a 10 metros non estábamos nós, pero moita vegetación, claro, simplemente que vimos mover algo así a cabeza, e era unha culebra, estaba a atardecer, e unha culebra que estaba así, levantándose, e estaba cazando murciélagos, e estaba e de repente, increíble, tío, a naturaleza é a hostia, tío. No, increíble. Mira, ali hai víboras que teñen unha forza tan forte que non che pican que a unha persona te rompeu o fémur do leñazo que che mete. Imagínate que pedazo de víbora. Sí, no, ese é un universo aparte. Por eso é tan fascinante e tan bonito. É que a mí justo moito o tema das naturaleza, dos documentales, tal. Por eso me gusta que me contes a min estas historias. Pois ibas a flipar. De feito, aberta, pero son moi acojonado, O sea... Pero acojonado son eu, pero cando vas ali é tan emocionante, tamén é acojonado escalar unha montaña, pero cando vas aos picos de Europa e empezas a escalar, flipas, que decir, claro que ten certo riesgo, pero a ver, é controlado, tens que estar moi atento pero claro, disfrútalo tanto que depois eu creo que no momento no que chegas xa despois é como que desconectas, entendo eu.
xa de que... Claro, é máis o medo que te inventas na cabeza que depois cando chegas ali o que pode haber, depois ali disfrutas moitísimo. Sufres o mellor cas picaduras e tal, e cas, sobre todo, bueno, de mosquitos e todo isto canto hai, pero disfrútalo moito, carai, claro. Sí, sí, eu Joder, recomendo, tío. vamos, recomendo a todo o mundo que se poda ir, que non vamos, eso é increíble. Hostia, Sí. tío. Pues, E sobre todo antes de que se perda. eso é verdad. Sí, que están Aí, como locos, e sempre están como aí locos. acabas de ser unha verdad como un puto templo, amigo. Moi mal. Vamos a ver, quen é o máis tolo dos heredeiros? Ui, eso está o listón moi alto aí, Quen é o que Cada está un máis... cada un ten súa particularidade, Aí estamos. Claro, Cal é o ten. papel que desempeñades cada un aí no grupo? Pois mire, esa é unha boa pregunta. Mira, a ver, vamos a empezar por o batería, pola base. Pois mira, os Vale. baterías, nós tivemos varios, non? Porque claro, primeiro foi o Avelino, sabes? O que morreu, non Avelino, sei se sabes sí, quen foi sí, Avelino. sí, sí, O sí. difunto, bueno, Avelino. Nós chamámoñe a única ave que toca batería, o Avelino. Tal. Bueno, pois Avelino foi moi importante para nós. Sin Jo, Avelino non habría grupo. De feito, a base empezou por aí, porque Avelino vendera un teclado e se compraron a batería. O sea, aí empezou Heredeiros. Dios. Entonces, Avelino, aí sabes que xa foi tolo de todo, porque xa se botou ao monte rapidísimamente. Depois tuvamos a Benito, que acabou na cárcel, o sea, como se dixoche todo. Benito, que era un de Puebla. Benito era un de Puebla que tamén se metía ese caño pobre e acabou, bueno, acabou tal. Nos Hostia, tiene moitísimo cariño a él e a súa familia, moitísimo. Pasa que, hostia. bueno, tío, son un mundo complicado. Hai que ter Pero, cabeza, hai que ter cabeza. lío unha par, no, bueno, lío unha par, sabes que cando queres vivir tan intensamente, a veces vais chapíns, claro. Claro, claro. Bueno, despois, bueno, antes, sí, depois tuvemos a Rocho, que era un tío moi pragmático, depois apareceu Medín, de un toliño da cabeza que deu moito carácter aos heredeiros, e despois estuvo, bueno, pasaron varios, estuvo depois Pedro da Coruña, depois Marcos das Pontes, e finalmente Manu, que é o que temos agora, Manu, que é un batería como un mundo, batería de estudio, bueno, o sea, que os baterías, digamos que aí está ese solar e tal. Despois do resto que sempre estuvemos, está Fran ao baixo, que Fran eu a ver, como diría, é o máis, digamos, o máis sensato así a hora de... Ten pinta, ten Sí, pinta. sí, é o máis sensato, sabes? El, de feito, ele era un pouco que máis defendía e de feito as pintas así máis máis ortodoxas sempre son as del, sempre busca así máis o rock, máis tal. Que é unha figura moi importante en Heredeiros porque eso tamén dache esa estabilidade para que os outros podan tolear máis, tal. Despois está Tucho, que Tucho, aínda que parece tolo, non é para nada, que dicir, Tucho, ele así moi espontáneo, moi tirado para diante, pero bueno, el currase os temas e currase as guitarras hasta o infinito e máis allá, o sea, un currante nato, e despois ten claro que un escenario hai que pasalo ben a tope e, bueno, tío, sabes, entregas aí e, bueno, despois está Javi, que é un frontman, para mí é un dos mellores frontmans que hai, porque manejar un público é moi complicado. Entonces, Javi non é que este tolo, ni moito menos, o que pasa é que el é capaz de combinar a forza ca cordura, que se a forza que dá a tolería, porque a tolería dache unha forza, sabes? Se empezas a desvariar nun escenario, pero claro, poder canalizalo é moi complicado, buscar ese equilibrio e seguir que a xente este pendiente de ti, non? Este pendiente, porque a través de Javi entra toda a forza, claro. Eu a Javi só vin facer cousas increíbles. Nós en dúas ocasións saboteamos noso propio concierto. Eu ca sulfatadora unha vez, sí, porque chegoulle hasta a sulfatadora cando a usamos por primeira vez a de motor, a de... A de motor, sí, sí, sí. Vale, a de el poder de Cristo te obliga, arranca, por Dios. Bueno, todo eso. Pois a primeira vez que usamos, o chorro eu non tiña controlado e queu directamente a mesa de sonido nosa. E Hostia. todo. Sí. E outra vez foi cando estábamos tirando cartóns de billo, un dos cartóns que eu tamén encima da mesa, non? O sea, e despois tamén tuvemos a Jun Apajón tamén, non? E no Festival Surf, creo que chamaban o Surf Ilérez ou algo así. Aí en Pontevedra, pois tamén apagou un apajón. E Javi consigue, sin electricidade ni nada, a peña que siga cantando e siga... O sea, eso é unha forza brutal. O sea, te imaginas, facer a miles de personas sigan votando e cantando sin micro, o sea, sin forma de proyectar nada. Imagínate. Iso é a hostia, tío. Claro, tío, é moita forza, por eso Javi é fundamental e tal. E despois eu, sí, tío, aí
tamén me deixo levar, quer dizer, eu non me vexo como loco, sí que me vexo como experimentador, como que vou probar, eso desde que, non, por o feito de ir a, bueno, pues eso eu vou probar, o sea, o de ir a selva xa creo que me define bastante ben, non, vou probar, Hombre, a ver que pasa aquí. Claro, pois eso e tal, entón eu arriesgo, tío, e dixo, bueno, pois tal, e teño feito cada locura de subirme hasta lá arriba, hasta por riba das luces ali, depois, bueno, ese tipo de locura así, que a xente apón, mi má, ese, bueno, eu tamén busco ese como aí. E así que entón, cada un cumpre así a súa función, pero eu tamén a veces eu subo hasta arriba e fago así algunha locura ou tal, porque tamén vexo que aí defenden ben o abaixo, hai unha solidez, entón está. E é así, e cando a veces eu estou máis apagado, a mellor Tucho colle e fai máis o loco, cando eu estou máis apagado, sabes, ou cando tú está máis apagado, fago máis, que nos compensamos Claro, aí completamente. estamos. Sodes un engranaje, joder. Sí, para nós o importante é que a peña flipe, tío, e entonces tentamos que se vemos que un ostra pois non ten o feeling ou tal, ou ti, pois veña, bum, bum, tirar, ser como un solo ser vivo. Pois pasou a mí unha anécdota. É que acordoume agora, acabas de desbloqueala. É que foi con Manu, creo, é que foi con Manu. Que eu son profe de infantil, son educador infantil. Que bueno. Sí, e tuveron de obras no noso cole e viñeron a poñer uns vinilos para as ventanas. Manu. Ves, foi Manu, sí, sí. Manu, así, Vale. Manu, o seu tío ten unha empresa de vinilos e el medio heredou esa empresa e agora está así, máis ou menos. Que pasou? Que claro, eu estaba poñendo os vinilos e me sonaba moitísimo a súa puta cara. Eu estaba en plan, este tipo, claro, non me atrevía a coller e dixelle, este eres o batería do ser... Non me atrevía, sabes por que dixe, joder, este tipo de gilipollas, venme aquí, e dime que carai, me confunde. É que di cala, hasta que collín hincharon os meus juegos, dixen, mira, conocémonos de algo. Vinte nalgún sitio. E colle, dime, podéchesme ver é que son a batería dos Heredeiros da Cruz. É que dei eu, me cago en diola, tío. Pero claro, dixo eu, cara, claro, ali poñendo vinilos, sería que non pode ser, tío. Non, claro, no momento estaba, claro. E como ubico a este tío aí? Claro, tío, díjolle, aparte, o tipo debía pensar, este tipo é parvo, porque está mirando moito para min. No, xa se deu conta, a veces pasa. Non ves que non somos conscientes de eso. A xente solle túa cara e a veces te despistas e non sabes por que che sona. A mí pasa que a veces a xente me saluda, hola, que tal? E sei perfectamente que me saludan porque non, sabes, é unha imagen rápida e sona a miña cara, non me ubicaron e me saludan por si acaso. A veces un veciño seu de... Pois eso é normal, e ti sempre actúas con cortesía, carai. Claro, e que no momento, tío, dixen, joder, non pode ser. Non pode ser. Sí. Así que era. Pues, Sí, é un tío, ostras, Manu é maravilloso, é unha persona noble, bueno, sí. no grupo, ves, eso sí que podes ir alto e claro, aparte de que uns ten máis tolos que outros, eso sí que podes ir alto e claro, no grupo todos somos moi nobles, eso sí que é verdade, ou xa non, por non meterme eu, porque tal que non quero quede ridículo nin pedante, pero che podo asegurar que estou cunha xente increíble, tío, boa xente, sabes, cando ves que é boa xente, por exemplo, sabes, Javi é unha xente, bueno, Javi é todo alma e corazón, Tucho mismo, Fran o mismo, Mano mismo, iso para nós é o máis importante, sabes, que aí estás a salvo, sabes, que aí non hai dobleses, non hai maldad, non hai nada de eso sí te podo asegurar 100%, eso sí que é puro, pues, un pode estar a súa locura máis ou menos, pero que eso sí que aí hai boa xente, sabes que aí non che vai a fallar nunca nadie, jamás. Eso que jamás. mola, eso que mola. Sí. Eso que mola, tío. Sí, vamos, eso é vaya misa, eso é a Biblia. Porque eu creo que tamén é algo moi importante nun grupo, joder. Non? É que sin eso nada, como teñas é que eu creo que se alguén así con demasiada doblez, con un pouco bicho ou calquer, ou alguén que teña así, que se coma moita cabeza e que retorza moitas cousas, eu creo que ou se desfai a banda ou sale do grupo, porque é imposible, tío, sabes? Ou por tristeza a maioría das veces desfaise a banda, non? Porque sabes que unha masán podrida, o sea, as masáns boas nunca poñen unha podrida boa, o sea, é ao revés, sabes? Ten máis forza a energía negativa, non? O mal rollo ten máis forza que o bo rollo. Entón, normalmente acabas desfasendo a banda, pero se non é así, normalmente o tipo baixo e tal.
pero que sea, pero no grupo en Heredeiros xa che podo asegurar que boa xente, pero xente nobre, vamos, eu poño a man, as dúas mans, o corpo inteiro por cada un deles, de bo corazón, de nobleza, que xente noble, sei que non hai fallo aí, porque os conozco moi ben. Joder, tío, a mí justo moito que dixas isto, tío, porque se nota que aparte eso notase tamén, no escenario. Cando hai algún plan notase. Sí, claro. E vos... Claro que se nota, tío. Ostras, nos notámoslo tamén nos notámoslo con outros grupos cando, por exemplo, cando ves que, hostia, este ten lío con este ten tal. Claro, e isto foi unha parte do show. Nos non, a música, tío, nos claro, mira, eu fixen, vouche poñer un exemplo aí para ilustrar isto. Mira, eu fixen o Camiño de Santiago durante 40 días con Lucía Pérez e fixámoslo en streaming. Bueno, entonces, o rollo é que estábamos conectados 10 horas diarias. Entonces, dirás ti, 10 horas diarias durante 40 días expostos ao mundo. Entonces, claro, cando falei co director, mentre estábamos preparando este proxecto e tal, e de Lucía tal, dixo, mira, aquí non se pode fingir, aquí hai que ser como ese, ou es bo ou non es bo, que non se podes fingir, hai que selo, o sea, non se pode, non podes, porque ti podes engañar a alguén durante 40 minutos, pero non durante 40 días, 10 horas diarias. No, para nada. Para nada. Xa, que vexía a miña abuela, non bebe nin fuma, teñe que salir o veneno para afundar. Xusto. Claro, é eso, non? Pues aquí é o mismo. Claro. Que conste que encantoume o tema que vos sacachedes, Destino Santiago. Sabes, mira, sabes quen compuso ese tema, tío? Dime. Ese tema compuso un que foi, joder, como se chama o tío? O do Destino Santiago. Joder, este tío... Chema Purón, mira, Chema Purón. Sabes quen é Chema Purón? Mira, Chema Purón. Mira, pois te explico. Mira, ese tema compuso Chema Purón. Chema Purón é o que levou a Lucía Pérez hasta aí pouco, porque agora xa tío xa moi maior e tal. Pero digamos é o mane. Ese tío foi un cantautor de moito éxito na época dos 60, 70 e tal. E ese tío foi o compositor dos maiores éxitos e un gran número de cancións de El Puma. En serio, estuve vindo alá e todo, sí, señor. Este tío foi o gran compositor del Puma. Un tío Hanan Carta en dereitos de autor que flipas. Hostia. Compuso máis de 1000 cancións ese tío. É un tío estupendo, un tío maravilloso. Hostia, puto fulano, tío. Hostia, non sabía que fora él. Sí. Tamén che digo unha cousa. Vai a collóns os teus facer o camiño casi descalzo, joder. Pero que eu ando sempre descalzo, ves? Para mí non foi ningún mérito. Verdad? Que mola, tío. Mola e corro un monte descalzo. Entonces, claro, tío, para mí foi o placer. Para mí o sacrificio sería facer o calzado. Pero digo, hostia, dixo, pero eu cando escoitei, porque te vin nunha entrevista, creo que foi que dixeches, no, eu fixo descalzo. É que digo, non pode ser que este fulano tuvera os santos juegos aí. Sí. Disfruteino moito, pasino moito. A veces cando, porque como son moitos kilómetros e hai territorios onde hai moita gravilla e tal, pois hai veces, tío, cando ao mellor levas eso, imagínate, 10, 15 kilómetros, chega un momento que o pé empeza a lancear e hai un umbral do dolor que non superas. E pois postos zapatos e o placer, bueno, é todo placer, claro. Aí que maravilla. Pero que tal o levaches? Moi ben, e ostras, foi unha experiencia espectacular, o camiño. A ver, nós íbamos un pouco arroupados, non, por un equipo, e tamén estábamos dando a conocer o camiño, non dormíamos nos albergues así, só ao mellor nos albergues así máis destacados e tal, que dicir, íbamos a promocionar o camiño a través de internet e tamén a Televisión de Galicia, tamén co seu canal, non? Claro. Pero bueno, sí que mola, fixámolo como todos, aunque foren estas condicións, pero sí que mola, tío, unha cousa bastante interesante. Eu creo que o camiño nunca defrauda, o camiño nunca defrauda, nunca, sempre vas a pasar, mira, son estas cousas que te digo, mira, faino, que vaiche sentar ben sempre. É que eu non sei como lo facer, camiñamos a Manseu desde Roncesvalles. Mira, de aí onde salín eu tamén, Roncesvalles. Con isto
Pois Ah, fose, tú has preparado. claro, non, así que foi o ano pasado, Sí, sí, sí. tíamos planeado no 2019, pois foi no 2020, foise a tomar polo cu. Pois mira, tío, se podes facer, cando teñas oportunidade, aconsejo cho, pero de verdad que cho aconsejo, valo a peña, porque ese é un flujo, tío, como, que sei, tío, un flujo aí, vas a ver que os coches pasan a teu alrededor, vas a ver que o mundo, como o mundo pasa, dices, hostia, estes tíos onde van con tanta presa para non ir a ningures. Ese é como si, é como cando metes todas as patatas xuntas nun balde de ajo e unhas lávanse a outras, sabes? Porque Xusto. unha experiencia de un, outro de outro, o sea, vas, joder, porque é xente moi interesante, ti mismo, tal, vas, wow, pero detalles, por exemplo, a mellor ves nun árbore aí nun piñeiro calquera, ves a mellor unha pulsera dun hospital, sabes, aí atada, que diste, joder, esta, xa, ou frases moi conmovedoras aquí e alá. Claro, tío, está, é moi, sabes, é como, eh, nos separan moitas cousas, non? O sea, ideológicamente o barniz ou a forma de entender a vida, pero aí como estamos picando pedra a esencia do humano, sabes? A esencia, sabes? O que significa morrer, o que Sí. significa o sea, como está, aí é a trascendencia e tal, pois aí hai moito en común, sabes? Cada vez, e canto máis profundices, máis en común hai. Entón, canto máis en común hai, máis arropado te sientes e mellor te atopas. É que E o camiño mola. dache esa oportunidade. Que Claro, é eso, é a evasión de un. claro, claro. Eu tamén penso que é eso. Eu creo que debería facelo todo o mundo que Sí. tivera oportunidade Claro, para... jo, has de camiñar, Sí, claro, joder. sí, ou se non andar por eso, empatizar que ca naturaleza é importantísimo. Eso é verdade. Eu aparte eu son moito de facer rutas, de meterme no medio do monte. Eu son medio Claro, jabalí. Eu creo que son medio jabalí. todos, pero que todos o somos, esa é a esencia, mira, si eu vou a selva precisamente por buscar a esencia do ser humano, aí están nun lume, mira, aí onde ves donde se amplifica todo o que somos, mira, ali están, nas comunidades, están, a ver, eu as comunidades as que eu estuve foi cos Tubu Marimasa, cos Xipibos, cos Ingas, cos Kamsá, cos Machiguenga e non sei se me queda algunha máis por aí. Bueno, entonces a historia é que esas comunidades, claro, eles siguen tendo o taita ou o padriño, como se chama, o chamán, o sea, ese vello que xa pasou por todas, é o que sabe como curar a picadura, como non sei que, como non sei canta. Entonces o teñen como claro, ele é o que guía. Entonces, e eso, o sea, aí é onde se forxou a civilización nosa, como entendemos, ao pé dun lume, en territorios donde os individuos, claro, gestionan o territorio e completamente integrados, porque ti cando vas ali a veces tropezas con eles e xa chegaste á comunidade e ni siquiera o sabes porque están tan integrados na naturaleza, o sea, conviven completamente, bueno, pois, sabes, tío, e ese mismo organigrama é o como estamos nós, digamos, pero claro, o que pasa é que o noso está ao revés, e vou poñer un exemplo medio absurdo, é ridículo, vou non poñer ridículo, pero é para entendelo. Para que sabes que nós temos ese eco, solo que ao final convertímoslo en veneno. É como, por exemplo, é como o tabaco ali é unha planta das medicinais máis grandes que existe, e aquí Hostia. convertimos en veneno. A folla da coca, a xipiba, é unhas plantas máis medicinais que existe ali, aquí convertímola en veneno. E como eso moitas cousas. Bueno, pois, ese organigrama, non, do líder de tal, aquí convertímola en veneno, porque aquí o noso líder, por poñer un exemplo, pois é o rei. Vou dicir unha chorrada, vale? Chorrada absoluta, vale? Vou dicir o rei. Vale, entonces, o sea, e nós somos súbitos dele, estamos ao seu servicio, non? E ali non, ali o líder está ao servicio da comunidade. E depois os Hostia. territorios, claro, eles os territorios, claro, eu que non quero meter o dedo nesa olla porque sei que é moi Dalle, complicado. dalle, Simplemente, dalle. no, porque non quero, porque a xente é moi susceptible e eu creo que as ideologías se curan andando polo mundo e se curan ca experiencia e as ideologías, porque eso a xente é moi susceptible. Mira, fixen un tema hai pouco que era de Rogelia Cruz. Rogelia Cruz foi unha Miss Guatemala que no ano 68 pois destrozaron a viva porque era simpatizante da guerrilla e tal. Buah. Entón, esa historia foi que fixe unha canción, me conmocionou moito, bueno, recibeu unha morte das máis terribles que te podes imaginar, bueno. Entón, claro, nesa Guatemala, non, da dictadura, esa Guatemala. Entón, claro, se te ibas a dicir, esta Rogelia Cruz era simpatizante de esquerdas e destrozou na Guatemala de dereitas. Pois igual non estás dicindo a verdade exactamente, sabes? Hai moitos matices aí e ideología e tal.
Entonces, a ideología que é como unha coraza que te pos e pase o que pase a levas. Pois igual non interesa levar sempre unha mesma coraza, non? Porque igual se a coraza é de plomo e queres nadar, igual che funde, non? Eso é Entonces, verdad. vale, entonces o que ves aí é que o que ves aí é eu mira, vou dicir outra obviedade e aí xa paro xa de adoctrinar a xente. Nada, O nada. rollo é que hai unha cousa que se chama o camiño do medio e o camiño do medio non está entre a dereita nin a esquerda, por falar deste tema, sabes? Porque o camiño do medio que é exactamente o equidistante á extrema esquerda e extrema dereita. Non, o camiño do medio non está en ese plano, está en outro universo completamente distinto. O camiño do medio é ter o pensamento correcto, a palabra correcta, para ter a actuación correcta en cada momento e en cada lugar, depende como sean as circunstancias, porque todo é cambiante. Entonces é moi fácil e é moi atractivo asimilar unha ideología, facerte férrea a él, por eso se va mantendo, se enquista todo, depois o ego humano tamén vai conquistando territorios, e que conquistando territorios que queren ter ese organigrama non estrutural de ter un líder, pero conquistas territorios, o sea, toda esa locura e así nos vai, tío. Eso, Entonces, estou totalmente de acordo co que acabas vale, de dicir, entonces, que tío. pasa cos nativos? Ti chegas ali, ves a esencia pura do ser humano, ves que todo ten unha lógica, ves que hai que estar moi atento, porque claro, hai moita bichería, moito tal, moito... Eu só vin a moita xente sin gemelo, porque o veneno consume Claro, sí, sí, sí. o músculo, entonces picaduras, tal, e nunca llevou tan... No último que estuve, ainda levaba un ano que lle picara unha bicha, como lle chaman eles, lle picara, e ainda tiña, estaba por riba do nocello, e ainda tiña as dúas, o sea, as dúas entradas dos colmillos sin curar, e pois tiña outra aquí arriba, un furado aquí arriba da rodilla, tamén sin curar, que foi por onde saleu ese veneno, e tiña todo era o oso puro, o sea, non tiña nada de músculo, consumeu o veneno, bueno, e o tío me dicía, despisteime. Claro, despistar. Entón, tens que estar tan atento, aí non valen ideologías, o sea, hai que estar atento a todo. E entonces, bueno, pois iso é o atractivo e iso é o que mola, joder, estar atento a todo e bueno, e non falo máis deste tema porque é un tema Para moi nada. complicado, tío, e non No, quero para meter nada. en De cada feito, un que defendo que queire que faja o de que feito, tal. Pero a mí o naturaleza é tan atractivo porque é o máis cercano que temos á vida real. E o resto nos como decorado e punto, e aquí acabo xa. xente, aí está Toñito de Poi, ojo, que acabasme... Eu estaba fascinado co que estabas dicindo ti agora. Xente tache dicindo que boas palabras, de chorrada para nada... Bueno, non por cerrado, é por ferir a sensibilidade de nadie. Entonces, No, claro, mira, tío, hai que... eu dixo, séntete libre de decir, expresarte como queiras, porque eu que dixo eu dixo yo a todos que veñen aquí, que sempre como eu creo que tamén estamos como habituados a estar aí con esa coraza de vamos a ser formales, cuidado que vamos a ofender a non sei quen. Nada, adiante. Eu xa digo... Sí, expresarse con libertad, pero bueno, tamén se dijo eso, tío, que tampouco non hai motivos para ofender a nadie, sabes? Podes decir o que pensas que con corrección, sabes? Eu tamén creo eso, tío. Efectivamente, sempre desde o Porque respeto, obviamente. as opinións tamén cambian, así como che dixo unha cousa, dixo outro meu irmán, porque as opinións tamén cambian. Por iso tamén non hai que fiarse moito das opinións, nin túas nin os demais, porque porque o que o camiño do medio implica que todo muda, todo cambia. Entón sempre tens que ter esa flexibilidade mental de ver as cousas como son, ou tratalas de ver como son, sabes? Entonces non podes tamén aferrarte. E ti, igual que ti, hai 10 anos pensabas dunha maneira e agora pensas de outra. Eso que che fai persona. Eu, por exemplo... Bueno, e vas evolucionando. Entonces, pois por un lado, non te podes guiar moito das opinións dos demais, porque igual que a túa tamén cambian, entonces se ti queres facer cousas que agraden a opinión dos demais, tamén te ves un pouco preso deso, que tamén é o que lle pasan a estes grandes líderes, que tamén se ven presos por eso, porque queren conseguir, cando se dan conta que todo cambia. Entón, ese é un pouco, meter o dedo en esa olla é un pouco unha locura absoluta, e así nos vai, así está este rollo esquizofrénico, porque nos apartamos realmente do que é a vida. É que o que acabas de decir ti de que fai 10 anos non eres a mesma persona, é que isso é verdade. É que se eres a mesma persona é que algo estás facendo mal. É o que penso eu. Porque, joder, eu non penso igual que fai 10 anos. Claro, nin ti nin nada, vas mudando, vas entendendo outras cousas. Efectivamente. É mellor eu de feito miro para atrás e digo, hostia, vai gilipollas, tío, como poden pensar así? É verdade. Eso chamase... Mira, no tema este de indios que fago indios, pero con ese guión dios e tal, pois hai un tema que fala así, por exemplo, de esta é acústica, pero electroacústica, non será moi ben, no, pero escoitase ben. No, simplemente a letra, mire.
o de que fala, bueno, ten unha parte que é o gran espírito que simplemente din que pasa a ver quen é, hai que ter fe. Din que pasa a ver quen é, hai que morrer. Bueno, ahora, bueno, digo outra frase máis, din que pasa a ver quen é, hai que crer. Din que pasa a ver quen é, hai que ser. Agora vamos ao que me interesa a min, que é o de, mira, un outeiro non quer deixar de ser quen é, un carballo tampouco que o fajan parqué, unha vaca e un cabalo non naceron vistes. Hostia. Os homes non son recursos humanos, buscan a visión, o abuelo tabaco. Calquera animal é máis listo que un gallo, calquera animal, incluso os de granxe, e acaba, bueno, dentro das estrofas a letra que di, a de o universo xa é como ten que ser, pero ás veces tes ansia e non sabes de que, e colles e volves todo do revés. Vamos todos, venga! Que pasa a ver quen é, hai que ter fe arriba, Hostia. Que pasa a ver quen é. Bueno, eso está. Eso me veño arriba, É simplemente é para dicir. Pero hostia, brutal, a letra. Claro, é simplemente para dicir que un carballo non nasceu para ser un parqué, tío. E nós vemos, a veces vemos un carballo e dicimos, que bo parqué vai a facer isto. E máis, ni siquiera sabemos, o sea, ti crees que por poñerlle un... Mira, os Huitoto, mira, que olvidamos os Huitoto, mira, os Huitoto é unha tribu que non lle poñen nombres as cousas, para poñer nombres as cousas, cuidado, porque, o sea, ti sabes o que é un carballo, ti sabes distinguir a especie do carballo. Claro. Pero a ver se son capaz de expresarme. Pero por chamar de carballo sabes o que é? O sea, porque dixeron que era carballo, xa sabes o que é. Creo que se por onde vas. Espero que sí, porque non sei explicar o mellor. Ti dis que como nacemos, o sea, nós nacemos e aprendemos que iso é un carballo. Pero sí, sabemos realmente o que é un carballo. Claro, pero sabemos realmente o que é. Sabemos o que implica eso. Sabemos, non te, o sea, por poñer un carballo, xa sabes, e estás todo contento. E dices, eu acabei biología, se é un carballo, se é un calito. Así me gusta, ese é un castiñeiro, gusta que sabes, pero non sabes o que é realmente. Que é iso, tío? Non sabemos nada. Por poñer, e iso é o que nos hipnotiza, que por poñer nombres as cousas, e iso é moi goloso para o intelecto e para o noso ego tamén, e para tal, que por poñer nombres pasas o que é nada, non ten nin idea do que é iso, tío, nin idea. Entendes? Por certo, aquí estánche, bueno, grande. Hostia, Dios, aquí a xente está a tope. Pois moitas gracias a todos, caralho. Justo moito rollo. A letra, joder, tío, a mí molou moito, tío. Sí, estou aí cos novos temas, tío. Fixen un que se chama Fame non ten lei, sobre todo estas ideologías aí ridículas. A fame non ten lei. Eu antes do confinamento, pouco antes, miña compañeira e eu fomos ao norte de África e vimos a historia, que dizer, este último disco estou aí facendo letras, aparte da de Rogelia Cruz e tal, estou facendo letras, bueno, sempre as fixen tamén no libro de Non hai onde esconderse, tamén hai, o sea, eses rollos me mola, que ao mellor para a estética de Heredeiros sí que podían entrar ou non, pero bueno, teño o meu espacio para facelo, entón xa non teño ningún problema, sabes? Porque si é verdad que Heredeiros o que vamos é a dar festa e a... Aí a fuego, tío. E iso é sagrado tamén, Bueno, xa necesitamos tamén isto, sinceramente. Eu, de feito, eu non tuve unha oportunidade antes de vervos en directo, nunca me surgeu ni nunca... De feito, o vosso regreso foi en LP, pode ser? Sí, en LP 45. En LP 45 eu tiña entrada e non puden ir. Por qué? Ostras, e que che pasou? Non puden ir porque, a ver, non puden ir. Eu pillei a entrada en Lugo, que eu estaba estudiando en Lugo, e dixo, wow, collei a entrada. Quedaba unha. Madre mía, tío. E claro, era o encargado de comprarla por resto. E quedaba unha sola. Eu compreina. E dixo, a ver, non encontrei ninguén. Doume con un pouco de reparo naquele momento ir solo.
Claro, claro. Entonces dixen eu, me cago en diola, tío. É que nadie tiña entrada, nadie non sei que, dixo eu. Claro, dos teus colegas nadie conseguiu Nadie, entrada. nadie. Cero. Sí, sí, E sí. mateime, ao final dixen. E ao final, No, mira, no 2017, que foi cando conocín a miña moza aí e todo, que guai, e, eso é bonito, e formalizamos nun concerto voso, no Que guai, que Albariño, guai. Na festa do na Alvariño, festa tío, do foi Albariño, brutal, aquel concerto foi brutal, brutal, bueno, pero ese ano xa estuve con vos na Dorna, eu ese ano vimos na Dorna, no Albariño, Desquitástete, todo, é que dixen, desquitástete, me a cago, tope, vale, vale. cajeime en todo Vale, e vale, dixen, no, aléjame, aléjame. este ano imos heredeiros full, Así me gusta, e dixen moi eu ben. full, e na Dorna, mira, xa na Dorna, mira, Sí, foi brutal. Para nós foi moi especial. Volver a Dorna foi increíble, tío, para nós. No, foi impresionante. Si estábamos hostia nerviosos, nunca, vamos, nos cabía unha palla no cu, non estábamos. eu tuve que cambiar o calzonsillo. No, nós todos, tío, ostras, estábamos Madrid vía, tío, era encuentro aí. Sí, sí, eso foi brutal. Dios mío, da Virgen Sí, sí. Santísima, eu dixen eu, madre mía, xa dixen eu, perdonade chat, pero casi fajo a pera ali no medio, no, en serio, No, bueno, a mí, mira, un piropo que non de nós, que eso non me gusta, pero un piropo que me dixo unha tía unha vez, estábamos falando de música e non sei que tal, e falando desto, Sayano, desta historia, e me estaba comentando ela, eh, que ela dice, pues yo unha vez me corrí en un concierto. No, pero atende, e digo, ostras, e eu xa tiña, pero que artista foi, tal. Pois ela contoume que foi nun concerto de Manu Chao, que dis que, sí, contoumo ela, tío, que dis que estaba botando no medio da peña, tío, e chegou un momento dun este tan grande que se correu, e ostras, eso, pois eu cando, eu levo moi ben con Manu Chao e é un tío, bueno, ese tío hostia, vamos, pero un artistazo dos... pois un día, ainda non contei, e tal, e eso que o vin xa despois de que me contaran esa anécdota, pero non surgeu a historia e ahora que falando desto de sensacións tal, pois o día que a próxima vez que o vexa te de contar. Hostia, pues dille, porque son as Sí, é unha sensación da tía de hostia. bueu, ademais, de bueu, sí, sí, pero Eu, en serio, sí, completamente en serio. Joder, pues está, hostia, tío. vou a contar que ese é o piropo máis grande que se pode facer un artista. Hostia, a mí que te dijo, no, corríme no medio ni Sí, da sí, aí dis que festa. botou, botando e tal, aparte sabes como son os de Manochón, que van seguido a Sí, sí, bum, bum, a puto e ao bloque, final, tío. guai, pois, moito teño que aprender eu. Hostia, chaval. No, pues desde aquí, un fan voso que botou empalmado toda a festa. Así me gusta, va, pois moi guai, sí. De feito, o de quero jorsar, morrer empalmado, no, eu vivín empalmado ali no Vivín medio. así me gusta. No, vivín en Palmar, así me gusta. Porque, Moito máis guai. porque Sí, sí. casi morro, pero No, non. pero por menos te queda aí ca bandeira en alto, aí, Hostia, levantando a bandeira. aí, a media asta nunca. No. Moi guai. Full. Por certo, bueno, como falamos tamén de que, bueno, que para min fochedes un referente na miña infancia, sí, é real. Porque eu era dos que chegaba do cole, collía o meu bocadillo de nosilla, vía o Xabarín Club, e aí estaban esperando a ver tamén as cancións dos herdeiros. Claro, que guai. E para min, por eso, tamén quero saber como foron eses videoclips, vos xa salir en televisión no Xabarín Club. É que a nos marcounos a diferencia. Mira, o director daquel programa vive ahora aquí moi cerca a miña, somos veciños prácticamente, e está nun sitio que chaman Barsea de Mera e é o Sus Iglesias, e quedamos moitas veces e tal, é un tío excepcional. Bueno, pois o director dese programa, el foi consciente sempre da labor que estaba facendo, porque eu falo con ele, un tío moi intelixente, e ele dicía, sí, había que darlle valor aos grupos e poñelos, porque a nós dounos, o sea, nós pasamos de tocar no 900 aí en Ribeira, así encima de Pautal, ao tocar de torneos de Monete el Pescador e todo eso. É dicir, pasamos a de repente a sair no Saber en Cuba e facer así a banda. ¡Bum! Claro. Bueno, entonces, fíjate o poder que ten a Televisión de Galicia e o poder que ten cando os medios están a favor do rollo. Bueno, pois a nós dounos a vida e concretamente do vídeo de Churras, pois nós cando gravamos ese vídeo quedábamos con Benito, con este Benito de Puebla, e que o pobre acabou pois no talego, agora non sei onde está, verdad que non sei, eu vino despois, fixe unha banda na cárcel e tocaron en lugar, e andaba por ali, sí, e venos levar a, sí, de feito el tú era como un ataque de ansiedade,
antes de tocar e o levar a ambulancia e como pensaban que igual era unha broma que era unha estrategia para escapar, ven ainda máis policía a custodiar o joder, Benito, eres unha estrella del rock, o sea, eso vamos, é digno de Model Cruz, tío, me cago, Hostia, se che dixo. bueno, sí, sí. Pois fíjate que cando fomos nos quedamos todos na sala de ensayo que daquela ensaiamos na casa de Javi, ali en Escarabote, e Benito non aparecía, todo o mundo quería buscar a Puebla, que estaba él en sus quehaceres así de tal, na Alameda de Puebla, e nos, Benito, non nos fagas isto, tío, que isto é moi importante para nos meternos no coche para ir a lá a gravar o videoclip como pudemos e tal. E unha parte gravamos ali no plató en Santiago e noutra parte gravamos ali nun cortello ali en Castiñeiras. Ali sí, en Castiñeiras, aí na casa de Cipriano da Area, ali que é onde salen as galiñas e onde sale todo. Que guai, tío. Gravamos así a historia, sí. Que guai. E a nos, claro, nos notamos ese power. De feito, porque nós éramos salvajes daquela, xa facíamos o streets e todo. Entonces, cando nos primeiros, depois de sair o vídeo ese, víamos así a pais que tiñan os meniños aquí, igual iban a pensar, iban a ver a Xuxa Park ou así, entonces, tiñan así os meniños aquí, e claro, cando salía a tía facendo os streets, ¡guau! Quedaba como dicindo, que pasou aquí? ¡Guau! Que locura! Claro, e tivemos denuncias de curas e tal, así, foi un momento así. Claro, porque por un lado, sabes, no Sabarín, que é un programa infantil, e por outro lado, ven ese tremendo concierto completamente brutal, donde en aquela época salía Natasha facendo un striptease, que era a tía que facía un striptease integral, e Javi salía con a sulfatadora que lle metía así un consolador arriba, e a sulfatadora estaba chea de leite, e veña a acababa o striptease, e Javi cae bombeando de leite a máximo nivel, entón, claro, dixen, este de todo menos para meninos. Ese pequeno choque, pero foi espectacular. É que, bueno, aquí hai un tipo, Dieguito dice, iba a preguntar eso, de quen eran as galiñas? As galiñas eran Cipriano da Area, tío, de Castiñeiras. Aí está, preguntando de onde eran as galiñas. É claro, é que, mira, é que din aquí unha, Natalia dice, nós medramos escoitando os Heredeiros, e ora medran escoitando a Vaca Lola. Ai... bueno, e o reggaetón e tal, outro día dixen que o rock and roll sana. Mira, toda a chavalería de 20 anos, 18, 20, 17, por aí tal, todo, bueno, os que máis tal, pois eso, ese tipo de música máis, bueno, os peores a máis reggaetón e tal, bueno, os peores non, a ver, cada un é o que, e os outros, bueno, máis hip hop e máis tal. Hip hop está letrísticamente, podes pelealo máis ou menos, musicalmente está aí na súa historia e tal, e nós, eu sempre dixo, a ver, a mellor aquí igual xa me paso xa de frenada, pero eu creo que nós criámonos co rock and roll, que é a mellor música que hai. Ala, listo, non dixo máis. Aí está. O rock and roll foi a música que liberou os esclavos, chicos. Claro. Non é casualidade, o rock and roll saleu do blues dos campos de algodón. Os primeiros blueses que se escoitaron gravou unos Alan Lomax, que Alan Lomax era un tío que era era un tío que incluso grabou aquí os canteiros de Ourense, joder, e os afiladores de Ourense e tal, que era un tío que se dedicaba a gravar sonidos do mundo inteiro, e empezou, e foi o seu gran éxito foi que el, daquela apenas había grabadoras, non había grabadoras, de feito, conseguiu unha grabadora da viuda de Edison, o sea, da viuda de Edison, e foi ás cárceles de Louisiana e Mississippi a gravar aos negros cantando, que estaban condenados aí nesas canteiras, traballando como bestias a base de pico, bing, e se oi cantar, porque seguramente serían os secos dos cantos que facíanse nas plantacións de algodón. Entonces, esa cadencia de blues, bueno, teño aquí outro tema que está inspirado neso, que máis ou menos a letra dicía así, non? Pois non podo cantar moi alto, Ai cantar que abre o corazón. Imagínate un negro aí, boom. Ai cantar que fai nacer o sol. Este é un blues puro, non? Ai cantar que abre o corazón. Ai cantar que ilumina o sol. E cos picos, brutal, tío. E a forza e da coraxe e é redentor. Pero, pois, esta música
flipou todo, Dios, digo, hai cantar que axuda a camiñar. Bueno, este tema chamase No More, No Más, e está inspirado así bueno, e cando ele grabou esas carzas, esas cadencias de blues, conmocionou o mundo inteiro. E a música deses esclavos liberaron o mundo, tío, porque esta cadencia dache a oportunidade de improvisar, de tal, oye, vai un blues en la menor, vai un blues en tal, e a Buah. comunicación é moi brutal, así que por eso é tan importante o rock and roll, carai, A mí me non é parece... unha moda, sabes? E outra cousa, e con respecto ao reggaetón, esa cadencia, tum, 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 esa é unha cadencia africana, por eso é tan, e completamente ancestral, por eso tamén invade tanto. Invade Entonces, tantos claro, sitios. claro, cando vas á raíz pasan esas cousas. É que, de feito, a ver, eu son un amante da música, meus pais son, bueno, foron músicos, joder, eu sempre me criei na música. Eu criei-me, porque meus pais tiñan un dúo de musical e tal, do mítico que iban da Como se aldea, chamaba? dúo Pequena Aldea. Ah, que guai, que nombres máis guai, dúo Sí, pequeno sí, sí, aldea, moi Pequena guai. Aldea. Oh, genial, genial. Iban tocar por aí e tal, iban a Suíza, iban a tocar a Suíza e Carai, tal. ostras, se lo curraron, Sí, tío. sí, sí, a ver, meus pais Joder. naquel momento, cando os dúos Sí, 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 estaban sí. aí en auge, a ver, non é porque Sí, son sí. meus pais, pero bueno, No, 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 joder, ese para nada, pero carai, sí, no, iban no. a Zamora, iban a Pamplona, iban, bueno, pues por aquí por Galicia. Eu criei-me, joder, criei-me con eses merengues, Claro, ese claro, claro, latineo. por iso. No, no, pero eso ten moitísima forza Claro, claro, sí. cultural, tío. Eu No, criei, no, no, no. eu Por estou, eso engancha, que non hai que subestimar nada, tío, para nada. eu criei-me aí, tal, que a música. Por eso eu teño moita fan pola música, e de feito meus pais nunca me dixeron, non escoites eso, non sei que. No, no, Eu no, no. nada, eu fun sempre libre de escoitar Sempre, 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 sempre. fora con vos. O sea, por exemplo, estaba con vos, estaba escoitando, eu estaba escoitando Juan Lacona, hostia, estaba aí a tope, eu estaba, joder, desde aquí tamén o que fixestedes vos polo Gallego, tío, é a puta hostia, tío. É a Eu puta falo hostia. gallego como os heredeiros, tío, A sí, sí, puta eso me dixo hostia, unha rapaza joder. pequena. Me Sí, cago eso. en Dios. No, eso estuvo guai. Pois eso foi inconsciente, que conste, eso saleu de unha forma completamente natural e eso estuvo guai, pero tamén sí, sí, Antón Reixa, que foi director de Mareas Vivas, ele dicía que moito do éxito de Mareas Vivas, o de poder falar así na serie e tal, pois foi el, vamos, veu por onde iban os tiros con Heredeiros e veu a forza que estaba collendo eso, e dixo, bueno, pois arríasome a facer a serie así, E porque triunfou. hasta ese momento os lingüistas, claro, ti, sabes, tes que dar como un galego, pero bueno, inclueu os acentos que temos, porque non é o mismo o acento da costa que o acento de Lugo, bueno, ese tipo de cousas, bueno, que xa sabemos. E tal. E moi guai. É que, de feito, agora é o que votaba. Eu digo que eu vexo, porque tamén vexo nos meus nenos, que hai nenos que veñen falando castellano, con palabras en castellano. Eu estou nun cole do rural, joder. En que cole estás? Non che podo dicir, porfa. Ah, no dijas, vale, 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 vale. Non che dixo porque, a ver, No, no, porque, no, no, que va, non me importa para nada, era por saber. díjoche un privado. No, no, que va, non teño nin maior interés, No, non no, te no. preocupes, non No, pasa no, nada, no, non, pero estou nun cole do rural. sí, non cole rural e punto. Joder, hostia, tío, ves a esa xente e digo, joder, pois sí que fai falta un programa, porque eu doume de conta na miña generación que, hostia, tío, diste que marcou, o Xabrín Club marcou un antes e un despois, tío. Sí, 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 Un sí. antes e un despois. Sí, sí, Música sin en duda. gallego, Sí, sí, sí. todo Dios da miña generación sabe as cancións de pe a E ni pa. siquiera, e máis, grupos portugueses como Cusundulola, como as Temazo, tío. Amardiñas, como Cusundulola Estás ben na radio. Pois todo eso, que decir, ele abreu tamén as fronteiras, que decir, ele tamén colleu e enfilounos, como dicindo, mira, aquí onde, claro, a raíz do galego portugués está aquí, pero mira onde chegou a Portugal, a Brasil, tal, que tamén nos abreu un mercado inmenso. E pois, a ver, eu conocí mi má, estuve incluso vivindo en Portugal 5 anos, aí nesa Oh, Palmeira, que claro, joder, sí, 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 non, sí, sí. De feito, agora está saindo un programa na televisión de Galicia que se levou os sábados que se chama Sen Fronteiras, que fala eso que diseñen eu así un pouco a historia, bueno, por lo menos a semente, a idea fundamental, sí, que é de un pueblo, un pobo galego, por exemplo, eso, que se chame Cebreiro e o pobo portugués que se chame Cebreiro, a ver como son, non? A ver, simplemente, non é a afán de competir nada, simplemente para que se vexa como nesta terra e na terra portuguesa
temos o mesmo idioma, tío. Eso é verdade. Simplemente cambiou, claro, e así tamén nos amplía moito as nosas miras. E non queda, porque date conta que o galego está entre dous xigantes, non? Está entre o español e o portugués. Se nós non tiramos, porque se tiramos, o sea, porque se o galego tira cara ao español, estamos perdidos. Entón, a única forma de sobrevivir a nosa idiosincrasia, a nosa escena é tirando aí para Portugal. Joa, que cando te das conta... Mira, meu avó dicía mortalla en vez de papel de fumar, dicía mortalla. Hostia. E en vez de escopeta, dicía espingarda. E eu que din eles. E eu iso non, vivino en directo, que eu non tiña nin idea disso. E cando escoito eles, oye, tal, precisamente polo Xabalín, porque nós conocemos as Amarguiñas, un grupo portugués, que pois tuve unha gran amistad con eles, bueno, de feito formaban parte da banda de Poi, dous deles e todo, e dixe, oye, pásame a mortalla, e eu, hasta se me puso o corpo, claro, porque me acordaba meu abuelo cando decía Que mortalla, guai. papel. Entón, para que veses que está aí ligada. E o Xabarín fixo ese traballo espectacularmente ben. Joder, é que eu, para mí, vexo, eu comparto cos meus colegas e todo, é algo que boto de menos, é algo que debería de volver, sin duda, sin... Bueno, o de volver, aí vamos a ver, ahora a televisión cambiou, por exemplo, un programa de nenos, ahora xa non ten sentido a nivel, a ver, a nivel profesional da televisión, vou che falar, a nivel de, mira, vamos a ver, mira, antes o Xabarín Club funcionaba, porque viñecho despois de vir tido a hora da merenda, non? Chegaba con ese Sí. fillas con bocadillo e tal, vale. Ahora calquer neno pode ver dibujos animados cando queira e como queira e a hora que lle sala, o sea, unha televisión convencional onde teña os seus horarios tal, xa non ten sentido, porque Entonces, hai canales, en primer lugar, xa non te digo que a veces no móvil ou na tablet, ese é outro tema, pero xa hai canales temáticos, xa Disney Channel, Clan, o sea, xa pode ver en calquer momento todo. Entonces, unha franja concretamente para os nenos nese horario tal, xa non ten moito sentido. Outra cousa é que haya programas que igual que, por exemplo, que era La Bola de Cristal, que ti non te Sí, acordas, pero pues sí, programas a ver, non bueno, acordo, pues eso, sei de claro, cal é. igual hai, eso sí, unha cousa é que haya programas especificamente, tío, para que eso, si todas as cadenas a nivel, todas as cadenas de contido xeral, estas cadenas sí que tiñan que ter como para todos, como para todos. O que pasa é que ahora a televisión está cambiando, igual que está cambiando todo. Entonces, ti, si queres ver algo, ti, a xente, por exemplo, a miña filla, a televisión é que non sabe nin, bueno, sí, sabe que hai unha pantalla que hai aí, pero dalle igual, porque ela, todos os contenidos, ela colle o móvil, tío, É e xa vía. está. Isto é o que hai para eles, que decir, non ten nada, ela ve o que quer, cando quer e como quer e no momento que quer. E ou senón na tablet, entonces, incluso na propia tele que ten conectado xa o rollo da tele. Entonces, temos que mudar un pouco ahora, se as televisións queren sobrevivir, vai haber que facer pois eso, as televisións que sobreviven son de contido temático, sabes? Por exemplo, Discovery Max, bueno, vai ese rollo. O sea, contidos temáticos. Xa sei por onde vas. E as televisións autonómicas que teñen que ter un contido xeralista para todos e tal, a ver como fan. Pero A ver como se fai. Ese é un tema aí, ese é outro tema que hai que traballar aí. É que aí estamos, aí estamos. Eu de feito, joder, pois traer os debuxos que están triunfando, claro, pero é jodido traelos, son, porque aparte xa unha telos que doblar, o gallego, todo tal. É o que dis ti, sí, estou de acordo, porque é verdad que ahora todos os nenos e nenas, bueno, móvil, Sí, tablet, todo, e ven o que queren e tal. ben, bueno, é un exceso xa de cousas, sabes? Ao fin e ao Sí, cabo. hai unha formación, pero bueno, é a época que lles tocou vivir, claro. Sí, totalmente. Pero bueno, eu creo que é eso, porque é como isto. O que estamos facendo ti e máis agora aquí en Twitch, isto é algo moi parecido á televisión. Eu teño uns espectadores Que guai, que guai. entonces a xente está aí, eu teño como o meu programa aquí, entonces isto tamén Fíjate que os teus espectadores interaccionan contigo. comigo. Cousa que, claro, e iso está genial, que decir, aí tamén, o sea, síntese partícipes. E iso que, por exemplo, programas como Land Rover e tal, teñen unha conexión directa co público e desde que eles abriron os contidos de Twitter e todo para que o público interaccionara, a audiencia, eso fidelizas unha audiencia, por exemplo, eso, ti dis, oye, ti podes dicir, oye, queres facer unha pregunta a esta artista que teño ou este tío, e tal, pois eles tamén, o que fixo aí, onde eran as galiñas? Bueno, pois aí contestamos. Eso é un pouco o que vai haber agora. É que iso é o que tes que adaptar.
E sobre todo consumo propio. Diste, Efectivamente. o sea, hai que facer produtos propios e igual que fixo Sabarín, que a nós nos fixo estrellas, porque si é verdade, non nos fixo estrellas, bueno, non nos dou, se creou unha industria musical, nos dou a oportunidade de vivir da música e toda esa historia, se non chegas por Sabarín Club, teríamos moito máis difícil. Entón, a televisión, por exemplo, o que é a nosa, non? A televisión de Galicia ten que ir por ese camiño. O sea, si non sí que a van a papar, porque a xente xoven non a vai a ver por unha cuestión de amor á terra. Ti ves os contidos que che molen, tío. E Efectivamente, punto. E que enamorar a xente e fuera. Non podes efectivamente. apelar a un sentimento patriótico porque che tiren dun No, lado, no, non. no, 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 Ves no, os no, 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 contidos no. que molen e fuera e olvídate, que xa está, non hai máis volta de feito. Efectivamente. É que non sen por profesionales a produción, que hai uns profesionales como unha copa dun Bueno, puto pino aquí aí é detrás. eso todo, vai, É, joder, eu vexo, tío, é unha produción, de feito, unha serie que está en Netflix, que se chama O Sabor das Margaridas. Sí, tío, está feita por, mira, en CTV, ademais, sí, conoce o produtor, o director, o guionista, claro, tío, é É impresionante, brutal, é diste, joder. brutal, Non, brutal, non, brutal. Galicia, non sei que. O Sí, sí, carallo. sí, sí, Sabes, o sí. carallo. Bueno, e a de, bueno, non, hai moitísimas que triunfaron, a de a Fariña, por exemplo, Fariña, non sei bueno, como todo, pero, Fariña. bueno, todas esas movidas, bueno, pues, pues por aí é por onde ten que ir os tiros, tío, tratar de, si falas de ti mismo, falas do universo inteiro. Efectivamente. Se falas de ti, falas da humanidade, se falas do teu povo, falas do universo. Efectivamente. Dios. É que... Que maravilla escoitar a este home, xente. Aí está. Foi xusto, tampouco é que pasase. No, é unha maravilla, tío. No, non te quites aí que mola moito. Moi ben, Bueno, moi ben. nada, ahora vamos á parte final, que é das Vale, preguntas. pero juntas, ben. Preguntas. Eu, Dale, bueno, di. a miña xente en Instagram é un... A ver, eu teño aquí xente que... Bueno, son uns cabróns. Eu Pois teño... eso me gusta, aí Os meus, fala ben deles, fala ben os deles. meus seguidores son uns cabróns. Me Eu sei que me son uns fillos encanta, de puta, pero non, é unha palabra xa... Isto é genial, Son chamádenos fillos de puta, fillos de puta, xusto. perfecto, pois, estamos falando de xente con xente, Xusto. dalle. Eu quero que sean así, tamén. Eu quero que Sí, sean sí, así. sí, por favor, que sean de Rasaloma, tío, Sí, si non, non. totalmente. Entonces, bueno, vamos Que con primeiro. pregunten o que queiran, Bueno, diña. esta é light, o sea, Dame igual. estas son Este like, como que sea heavy metal, estas dame son igual. Instagram di un de fillos de puta para arriba. Por supuesto, aí esa a morir. Bueno, se queredes preguntar algo aí en directo, ide dando. Eu agora vou dizer as preguntas Sí, de sí. Instagram. Bueno, aquí un que di, que tal onte no luar? Moi ben, tío, nós en Luar levamos moito, mira, a Luar a nós deunos un premio que era o grupo de innovación, temos o premio por aí, ademais, nos dará, sí, no, con nós sempre se portou moi ben o programa Luar, tío, de feito era o único, ou mira, é o único que, no que podes actuar, que non hai moitos máis, o sea, a televisión de Galicia, vale, ten Mamboleo, ten tal, pero non hai, que dicir, non hai, o sea, sí, la Roba de vez en cando pon algún, tal, pero un programa que este dedicado, que teña unha plataforma para a música e tal, vale que tes que ir en playback, vale que tal, Xa. porque é un programa con moitos contidos e é inviable tocar en directo, eso por suposto, pero mira, a labor faina, tío, nós por lo menos, mira, nós levamos máis dun ano, mira, máis dun ano xa, sí, levamos sin xuntarnos, tío, xuntamos por primeira vez en Lugar, onte, tío. Hostia. Claro, e para nós foi moi importante, carai, e nós ese playback disfrutámoslo, tío, e pasámoslo guai, Hostia. joa, claro, tío, sí, con todos os protocolos, porque hai un tema que non facía coros e tuven que salir no primer tema ca mascarilla e tal, con este tipo de historias, pero ti sales igual, tío. Depois no segundo, non, eu fago coro, senón, así quitaba. Bueno, ese tipo de concursos que foi genial para nós, e a xente que traballa ali, Manolo Abad, Galloso, tal, toda a xente que traballa ali, Pilar, todos, bueno, xente que cada vez que vamos nos traten moi ben, e cada vez mellor, e eles tamén ven, joder, como estes chavales van evolucionando e van cada vez conta, antes os tiñan un pouco de medo, cada vez menos, cada vez que se atreven a facer máis cousas con nós, e genial. Bueno, hai que perder o medo, tío. Hai que tamén deixar un pouco aí, home, por favor. Vexo aí a... Bueno, señorita Conde, espera, que te leo ahora. Aquí, porque aquí di Sandra Bustelo dice que é o primeiro que farás cando acaba a pandemia. Ostra, tocar. Estou deseando subir un conte. Bueno, hai dúas cousas que boto moito de menos. Mira, unha é viaxar, salir xa, viaxar, mira, monte, selva, esquiar, o sea, ou viaxar, o sea, salir, que iso é unha cousa que me flipa e tal.
E tocar, quer decir, tocar, claro, claro. Igual non por ese orden, igual primeiro a tocar xa, sentir aí ese... Claro, ti imagínate volver a sentirte ese calor do público, todo, ¡guau! Non Hostia, sabes o tío. que... Bueno, pois sí, eso sería o primeiro absolutamente, No, no, vamos. no, no, no. Dar un concerto, A mí ahora dar un concerto, ainda que sea cunha acústica aí na Alameda. iba a decir, ahora colles e disme ti, Gabi, estamos no medio dos Ancares, nun palco posto con andamios, estamos aquí tal, no medio do monte. Buah, me encantan, eses concertos son os que Me flipo, tío. cago na... Mira, Vale, son os que máis adoro. Mira, hai un sitio nos Ancares que chaman, que te aconsello, vamos, faise concertos unha palloza, que chaman Balboa. Bueno, ali eu teño tocado, a min ese sitio así de tocar na aldea e tal, aí xa flipo e firmo cas dúas mans. Vale. hostia. Bueno, señorita Conde diche, ibades tocar en agosto de 2020 na Vikinga en Gatoira. Polo Sí, COVID oh, non se puido sí que foi unha non se putada. puido facer. Hostia, No, no. viredes cando todo isto pase? Sí. No, hai concertos que temos comprometidos, sí, como da Ah, vale, Vikinga. o sea, eso Sí, está no. firmado, Eses non se anularon, simplemente quedaron aplazados. aplazados, vale, perfecto, Claro, perfecto. no, da Vikinga, vamos, a da Vikinga, Pois, vamos. Esa Vikinga estamos todos dando tocar na Vikinga. E volver á festa da Adorna, tío, mm, facer que volver a facer na festa da Adorna. Ir á festa desa eu, do Albariño, na por favor, a xente do Bueno, Arna cos heredeiros posiblemente non me acorde do concerto. Então, bueno, hai moitos concertos que tampouco me acordou, o sea que non se preocupe. Igual é unha lástima. Aí Noelia diche, cal é o mellor pueblo onde tocaches? Móllate. No, claro que me mollo, mira. No, que a min eso, ostras, mira, o mellor pueblo, o sea, o mellor escenario, este escenario así tan brutales, mira, nós tocamos en Malpica, non é que Malpica, claro, é unha montaña, así que as Sí, casas sí. todas, é como un anfiteatro tamén, nós tocamos no muelle e así todo guau. Despois outro concerto que tamén flipei moito así co escenario, que hasta un dos metales, que hubo unha época que bueno, unha época que levamos un trío de metales e dixo, Dios mío, que é isto? Foi no Castelo Roca aí en Muros, tamén un sitio espectacular aí na playa, así que subía todas as montañas. Buah, que máis te podía dicir? Ostras, bueno, Castrelos, o propio Castrelos, ese é o templo del rock and roll, claro, ese é brutal. Así, por espacio, depois, concertos sentimentales, bueno, por supuesto, o concerto da Adorna, claro, así o máis sentimental Home. para nós, pero, a ver, sitios así bonitos que flipas, tío, e noites increíbles. Joder, ostras, un de Corcubión, que era de Curco ven ou non ven, Curco ven, no, Hostia. Curcubión, acórdame, Curcubión, Curco ven ou non ven, Curcubión, vale. Ese tipo de... Eso de Hostalino Muelle en Corcubión tamén fora brutal, tío. E pois incluso concertos máis pequenos, tío, concertos así de salas, tío, así, ostras, acórdame, bueno, o concerto, bueno, en planta baixa, un local que xa non existe en Vigo, se fora lo que para entrar nese concerto tuéramos que ir por riba da barra, que había tanta xente fora que nós pensábamos que se cerrara, que dixeron, estes saben que porque cando nos concertos pequenos a veces non podes ir ao baño e dixemos, ostras, temos unha vasenilla detrás da batería. Enteráronse que tínhamos unha vasenilla detrás da batería e xa prohibiron o concerto. E esa xente era que non podía entrar e daquela non había foros de ningún tipo, o sea, non había límite de foros nin nada, o sea, a xente entraba hasta que non podía máis e fuera. Entonces, para chegar ao escenario tuvemos que ir por riba da barra, por riba da barra, tal, Hostia. sí, saltar ao escenario, bueno, ese tipo de... a verdad que sí, tuvemos aí un Aí rollo. está un colega meu Sí. de Bulladora. Eu teño unha pregunta moi importante. Oh, que bueno, Sí, promete. pero esta posiblemente a respondas cunha canción. Dime. Ribeira con V ou con B. Ribeira, con B, Ribeira, con B. Mira, eu falei co tipo, que agora non me acordo como se chama, co tipo que leva todo isto, precisamente para o programa este onde traballei eu como guionista, o de Sen Fronteiras, era un programa de toponimias. Ese programa é unha coproducción galego-portuguesa, entón é un programa de toponimias. Eu simplemente aportei a idea de xuntar como che dicía antes, os nombres dun lado e de outro que se pareceran, por exemplo, Cebreiro, ou Bayona, e competilos para facer un rollo máis televisivo. Pero o tío que nos asesoraba
Non me acordo como se chama, caché na man, sinto moito, pero bueno, é o tío da Xunta o que leva eso, o sea, o tío que leva Claro. esas toponimes, que de feito, Poi, por exemplo, Poi, o Ayuntamento de Ribeira, por un lado, quiso quitar e meter a aldea e tal, e o tío, que mirou e dixo, no, ti, porque a mí mandou un día a carta ao Ayuntamento e me dixo, no, tens que quitar o nombre de Poi e poñer a aldea 27, e son Poi 27. E falín eu con ele, como que non? Mirou ali e isto, de eso nada, non se pode quitar, é un delito quitar toponimes tan antigos, de eso nada. E mandoume a carta, tal, bueno, pues, eso Poi 27. E el, e por eso que Poi, ainda que non hai ningún cartel, o lugar de Poi existe e se pode poñer na dirección. Bueno, o Ajá. rollo é que eh, ese tío díxome, esa loita que hai entre Ribeira con V e con B é absurda, Ribeira é con B e está aquí e tal, e ese tío decidiu nin fuera, o sea que o que toma as decisións, eu falei con ele, me dá rabia non saber o nombre, ahora se miro no móvil ten na agenda, pero e é igual, non quero meter a pata. Ribeira Ribeira con B. xa está. Acabouse. Punto. Já sei Fin. que hai moita xente que lle gusta con V por originalidade de Ribeira con V, sabes? Por original que é, que di, non, hai moitas ribeiras con B e con V sería a nosa única e tal. Entendo os motivos ou outros motivos de que resulta que era un tipo, é igual. Os que mandan din Ribeira con A B. tomar polo cu, Ribeira con B, é fuera. Listo, xa está. Que temos por aí, que temos por aí, que temos por aí? Que recordas Sí. da época do Xabarín? Bueno, pois eso, tío, o importante que foi para nós, tío, e o de gravar os videoclips, que non era primeiros que nos poñemos diante dunha cámara, o sea, tú imagínate uns chavales de 20 e poucos anos, todos así, todos flipados, co seu proxecto, te imagínate o proxecto que ti armas dunha banda de rock, e de repente ves que a xente, pois, require os teus servicios, que quere, sabes, quer un videoclip e dis, non, nos somos flipados, claro, tío, nos todos contentos, que vamos a facer? O sea, o tipo de, hai que facelo guai, non sei que, hai que, tal, pero claro, disfrutando ao máximo, claro. Para non disfrutalo, Claro, que vamos. sorte. De feito, tínhamos unha frase que dicía moito Fran dicía moito esa frase, dicía chicos, espero que seamos conscientes do maravilloso momento que están atravesando nosas vidas. Sempre decía eso, para decir, chicos, hai que ser conscientes desto. Eso notase que era o que mantiña a Sí, cordura. era o que poñía a sensatez. Chavales. Aquí dice hostia, cal foi o cajallón máis grande que colleches, aceptamos que non te acordas e cho contaron. No, pero así como, mira, antes de que era sulfatadora, acordo nun concerto en Cangas, tamén outro concerto brutal, era unha carpa de circo, e fora en Cangas, claro, eu sempre, non sei por qué, pero sempre fui así o cura, o sea, sempre o do bautizo do viño, non sei, pero digo, a verdade que non sei ni como empezou eso, pero bueno, o rollo de arrancar aí, péjame o mellor tal, o rollo de arrancar aí, entonces tiramos cartóns, entonces eu arranquei así un cartón e arranquei outro cartón tal, e tiño así, a ver cartóns, e claro, o rollo que nós íbamos en serio, o sea, non facía que bebía, sabes, porque íbamos en serio, íbamos a full, tío, nós non andamos con sopa de sobre, entonces, os tiraba, tal, bueno, e aparte dos cubatas que iba tomando e tal, e esa que acórdame que salín de aquele concerto que foi, pero un pelotazo como un piano, tío, foronse sin min, ese foi foronse sin min e quedei en Cangas tirado, ao final tuve que chamar a meus amigos para que viñeran a buscar de Ribeira, e outro foi en Chantada, tío, en Chantada, que era toda a festa esta do agosto, e eu que vendo viño da tarde, bueno, todos pasa que eu que habitar, e a que vin eu solo en Chantada e en calzoncillos, porque claro, tocábamos en calzoncillos, e a que vin en calzoncillos, imagínate, en noviembre, en Chantada, no agosto, un frío que te cagas, e eu aí, e ao final le fun cuns tipos ali, nun Panda para Santiago, bueno, aí foi cando nos parou a policía, e foi esa anécdota así, porque claro, eu solo en calzoncillos, nos pidieron unha documentación e dixen, se os calzoncillos tuveran bolsillos en vez do carné, levaría un condón. Bueno, esa foi a miña contestación. Bueno, ese tipo de historias. Se os calzoncillos tuveran bolsillos. Eso foi a movida. Ei, boa frase, Hostia, pero se lo echo tal, Sí, bueno, é que estás, a ver, cando estás aí no mundo do rock and roll, pois si a noite, pois e nós, como vemos, porque os primeiros concertos non vivíamos, estábamos todos nerviosos e víamos que o alcohol nos funcionaba, pero bueno, ahora volvemos a non beber, ahora estamos todos aí tocando aí como bestias e dando duro, pero bueno, son épocas que hai que pasar polo aro. Chicos sanos ahora, Sí. Bueno, aí dice Adri, botachedes algo á sulfatadora sin ser viño?
Pois non, a verdade que non, pero teño que decir que unha vez, a primeira vez que usamos porque nós tuvamos varias sulfatadoras desde motor, unha vez que fomos buscar unha que tocáramos con Suaves, precisamente en Ourense, no, perdón, en Ferrol, nun polideportivo, tocáramos con Suaves, entón a sulfatadora, por visto, non estaba ben lavada, nós botámolle enchémola de viño, pero o rollo é que Tiña as sulfato. canales aínda tiñan un pouco de sulfato. Entón, ao acabar o concerto, veme unha tía e di, que chastis? Que eu a ser cheiro así o pelo, me coño o sulfato. Non pasa nada, mulleres. Tío, temos que ter controlado, senón vamos vai morrer alguén. No, pero foi nada, era simplemente a joma esa que estaba A sin Joma. limpar. Buah, Non pasa chao. nada, aparte iso vai sin sulfatado. Pero bueno, sí, igual isto non debía decir, pero non pasa nada. No. Ahora tranquilo, es que ahora a sulfatadora vai completamente limpa É e libre de COVID tamén. sí, no, de feito, nun dos últimos concertos aquí no Rock in Rio Tea, metémolle cerveza Toñito de Pollo, sei que non hai problema. É verdade, tío, é verdade. Pero tens que facer a promoción e coller na sulfatadora e someter a cerveza Toñido Sí, de sí, Pollo. metemos Toñito de Pollo a veces, sí, sí. De pollo. Sí, sí. Non hai... Que graduación ten a Toñito de Pollo? Pois mira, tío, a ver, a graduación, cando as cervezas son artesanas non se pode controlar moito, pero sí, mira, casi como unha 1906. Sí, debe ter entre 6, 7 grados, 8 por aí, 6 e máis ou medio menos, ten. non? 6 e medio 7 ten a medio ten 19. esa, non 8. Si, esta anda por aí tamén, si, é unha cerveza potente. A ver, as cervezas de corpo teñen que ter Ai, ese ai, grado ai, alcohólico, ai, ai, se ai. non consigues unha boa cerveza. Hombre. Bueno, pues aquí dice Almudena dice, joder, Sí. tío, Almudena tamén, Dime Almudena. Algunha vez enviaches desnudos por WhatsApp ou por mensajes ou por... Pois a verdad que non, tío, porque eu en ese rollo de WhatsApp, mira, eu non teño nin WhatsApp. Non tes? Non teño WhatsApp. Non. Ahora, desnudos no escenario, o sea, non é que fixera estritis no escenario, é que teño feito vistitis, teño salido desnudo e vestirme no escenario, o sea, ao revés, incluso. Teño Hostia. feito de todo, o sea, que en ese aspecto non teño nada que ocultar, o sea, que non hai O sea, o de WhatsApp a min é o de menos. ai, así me gusta, tío. No, tío. É que, claro, porque depois a xente pregunta que che día se mandaches, pero bueno, aquí Sí, di. vouche contextualizar, se mandaches algún mensaje borracho do que te arrepintes, supoño. No, porque que non ando, que a min o do móvil colleume tarde, sabes? A min, eu non son nada, o sea, a min o móvil, xa non me, xa é un rollo, mira, o meu móvil non ten nin WhatsApp, nin leches, que dicir, mira, o meu móvil ten máis de 10 anos, ainda funciona, mira, que a miña batería, que se non me vai ese rollo, que dicir, eu non ando, Claro, eu non estou fuchicando non eso, eres o xa non me típico. vai esa movida. Eu se non se queres falar comigo, chámame fuera, É sabes? fuera, Non me vai, é que non, chova. non son dese palo. Pero bueno, teño dito moitas cousas das cuales me arrepinto, por suposto. E moitas que non dicen que me arrepinto tamén, claro. Sempre. Mentiches algunha vez para ligar? Pois sinceramente non, porque non é unha cousa que eu lixara, eu son así bastante tímido, de ligar é unha cousa que non me, nin na miña época, porque a ver, mira, eu con 17 anos empecé ao mar, entonces xa non, xa foi unha cousa así, que non tuve en transición, pasín de ir con miña nai ao cine, a ir a tomar copas ás barras americanas cos vellos aí, que era o único que había aberto no muelle. Bueno, o sea que tampouco tal. E despois, andando ao mar e tal, bueno, pois non, cheirando a peixe non dixas nada e ajastou. E despois co rollo do grupo, ca locura esta despois dos concertos de beber e tal, pois aí tampouco entendo que sea lijar, aí é simplemente seguir a festa e punto, que decir, hostia. non tuve ese rollo, non tuve ese rollo. Claro, que a ti non che veo o rollo ese, claro. Claro, a mí non me colleu eso, que eso, é como cando me din a veces, hostia, que estás de vacacións ou traballando, é que o meu sistema de vida é outro, tío. Claro, ti xogas noutra liga, tío. Son outros formatos. Ti tes outro formato de vida. Claro, teño outro formato, por eso, que esas preguntas tamén, pero que sí, que coincídeme que non navegei por esas aguas. Oye, a pregunta esta de que se fueras un can, que raza serías? Ostras, raza loba, tío, por supuesto. Raza loba total, 100% puro de oliva, raza loba total. Mira, hai dous tipos de can. Bueno, o can palleiro, a raza palleiro existe, de feito, sí. a produtora que está comigo neste disco, Cristina Morquillas, que ela que foi criadora de cans de palleiro, son blancos, son maravillosos, son increíbles e tal. Pero bueno, sabes que nos entendemos o can de palleiro como este can que anda por aí, que está pola aldea. Pero entendendo o can así medio... Entón, hai dous, o sea, cando ti abandonas un can,
tomaba así, bueno, hai anos, tomaba así como dúas alternativas o can. Ou como iba así como de mendigo aos humanos ou collías e formábase no monte en manada con outros, que eran os cans de raza loba, non os cans máis peligrosos. Mira, eu estuve de acampada no ano 87 en en Figueirido, que é un monte que hai aí na Pontevedra, un Figueirido, un monte inmenso e tal. E eu vin manadas de cans salvaxes, tío. Eu ainda as Dios. vin, agora xa non apenas existe, pero eu ainda vin manadas. Cans que se foron abandonando e foronse agrupando como os lobos, tío. Entonces eses iban a roubar as jaliñas, que eses eran, como dicían, este non vían o sea, e que cajabas No. por ti, como viras unha manada deses cans, tío. Mm, Madre mía, eu tiña de máis tiña ese pánico, porque había ese pánico, este como, bueno, pois eu son deses. En todo Ese caso. botanse un, botanse un. Eh, aquí, joder, aquí as preguntas da Almudena tamén. No, pero se son heavies non pasa nada. Cal foi a túa peor experiencia sexual? Pois a peor experiencia sexual non tela. Esa é a peor, non tela. A mellor peor gana se non tela, esa é a peor. A partir de, o sea, eres o que mima, esa respuesta, porque mira que pasou aquí xente, o sea, pasou xente, o sea, de joder, Para efectivamente. ser de experiencia sexual é a peor experiencia sexual que se pode. Efectivamente, joder. Aí ven a Joder. Almudena, está aí enfocada a Almudena, Bueno, no, porque después aquí pregunta ojo, Fixeches algunha vez un trío? É que contestar estas preguntas era... Pero bueno, deixémolo aí. Simplemente Vale. simplemente decir que fue un rockero completo. Así Iso, me gusta, así me claro, gusta. digamos que en ese aspecto eu criei-me con Mötley Crüe, que ves a película de Mötley Crüe e aí se contesta esa pregunta. Así me gusta, vale. Dá por contestado, No. Porque a semana pasada tuve aquí a Sí, Fátima Mella, que é unha sí. reporteira de que nos pille revolando. Ah, sí, claro, joder, Vale. sí, que nos pillen revolando, claro. Ela díxome, claro, joder, eu tuve a punto de facer un, pero o tipo botouse atrás. Ah, porque eran dous tipos, claro. No, dúas tipas. Ah, e o tipo botouse O tipo atrás. botouse atrás. E eu contei a experiencia de que min pasou o mismo, estábamos aí tal, e a tipa botouse atrás. Nós éramos dous tipos. Moi ben, moi ben. E a tipa botouse atrás. Pois é que temos aí controversia aí. Moi ben, moi ben. Tes algunha fantasía sexual sen cumplir? Non me dá a imaginación para tanto. Cheguei ao tope aí. Non se me ocurre máis nada. Tens razón, Tens razón porque... Non me ocorreu máis nada. Non me dou máis a cabeza. E despois diche, pizza con piña ou sen piña? A pizza con piña. Pois, mira, a primeira vez que probei a pizza con piña foi en Marín e flipei, me encantou o sabor a piña. Sí, eu son de pizza con piña. 100%, sí, me encanta a piña. De feito, cando digo da piña, digo, me encanta a piña. Pizza con piña full. Aleluya. Joder, mira, porque aquí, mira, dijo que dixo que pasou, mira, Fátima Pego tamén estuvo aquí. Sí. Mira que houve xente aquí. No, sen piña. Me cago en viola, tío. Mola que de feito eu pido con piña, Se me gusta. De feito eu teño unha amiga que ten unha pizzería en Ribeira, de Vicio, chámase, e daqui un saludo para ali, fai moi boas pizzas a cabrón. Son de publicidade aquí. Claro. Que é o que máis che gusta dunha persona? Pon amigo, pon a parexa, da igual. Sí, pois mira, vou dicir unha cousa que igual pode gerar alguna controversia, pero vou dicir, o que a mí me gusta unha persona é que sexa inteligente, tío. Porque esa é unha cualidade que se desarrolla tamén, sabes? Porque a min o da honestidade e tal, a mí igual non me interesa que seas tan honesto, sabes? Que a túa verdade igual tampouco igual me aporta nada, sabes? E tal, entón, se eres inteligente, eu creo que a inteligencia é unha cualidade, tío, que está moi infravalorada, porque parece que como... E se pode desarrollar, igual que se pode desarrollar un músculo ou se pode desarrollar un virtuosismo nun instrumento. Entón, eu creo que sí, tío, ser inteligente, saber
comportarse, ter o pensamento correcto, a palabra correcta, a actitud correcta. Creo que ser inteligente eu creo que é unha cualidade que nos fai moita falta. Estou de acordo con eso que acabas de dizer ti tamén. Porque eu sí que valoro moito tamén a honestidade, a sinceridade. Pero que Sí, eu tamén, tío, pero que a veces, tío, es que yo é lo que pienso, bueno, pero igual non facía falta que no, igual é unha información que non interesa ao planeta. se sei por onde vas. Se sei por onde vas. Foi moi honesto que ese eso. Bueno, pois aquí vouche facer xa as típicas preguntas xa que teño aquí. Sí. É unha pregunta que eu sempre lle fajo a todo o mundo que pasou por aquí e a ver se te me respondes. Se crees, isto pon amigo, vale, Sí, sí. isto pon amigo. Crees que podo entrar cunha planadora de 6 metros de eslora na playa das Catedrales? Está boa esa pregunta. Ostras, estás que te das, increíble. Acordo cando se podía ir ali, boa, eu pasei ali hasta noites. E ora, na Marea Chea incluso podías pasar por debaixo jun dos arcos deses, Sí. Pero hai que ter moito cuidado, porque de vez en cando hai desprendimientos. De feito, hubo algún, que matou alguén, é moi peligroso. Pero o sitio é increíble, claro, que o sitio é impresionante, tío. Pero casi disfrutaría máis indo cun kayak. Ou casi, sí, ou porque que a playa de Catedrales é completamente... Bueno, pero toda esa costa, Sí, toda a sí. costa de Ribadeo, A Mariña Lucense, todo eso é Sí, non só esa playa concretamente. Despois hai un sitio que chama... Como chama? É que, bueno, é que ese todo o norte pateimo así bastante e pasei moitas noites en esas playas e nadando por aí, disfrutando, e hai cada sitio que alucinas, no? A costa norte é sublime, sí. Casi a disfrutarías ou en kayak ou nadando ou andando. E nunha planadora tamén, por suposto. Na planadora, claro. Hai que dicir que vai chea, vai cargada. Vai cargada. A ríos, fardos, como Vale, perfecto. Pois ben, entonces sí. Aí espera a Marea Chea. Vale. Consello... Policía, por favor, no. No, estamos falando... Marea Chea, mira, dijo, resumo así, cun eslogan, para tirarse de cabeza a Marea Chea. Ahora dicir, cal era a túa canción favorita do Xabarín Glú? Pois mira, a miña canción favorita do Xabarín Club era unha dos Yellow Pisoliñas, tío, que me flipaban porque me parecía increíble e a mí os Yellow Pisoliñas é moi fan dos Yellow Pisoliñas e despois outra, bueno, a do Kusundulola tamén parecía increíble porque o reggae, tío, é un temazo. Que sabes que pasa? Que o reggae para min ten... Porque o reggae é un género que se inventou, tío, un género que está borraga o reggae, pero é que o reggae ten moito, o sea, o Rastafari e tal, ten moito que ver comigo. Mira, hai un tío, un promotor que fixo grandes concertos, non tampouco me acordo como se chama, pero era un promotor, pero bueno, ten miles de entrevistas, é un destes que, por exemplo, foi o que truxo aos Beatles, a Plaza de Toros, o Rolling Stones, tal. E ele conta unha anécdota de cando truxo a Bob Marley e truxo primeiro a Barcelona e depois iba a Madrid, pero depois do que se montou en Barcelona xa non chegou a tocar en Madrid, porque, bueno, era unha época máis chunga e tal. Entonces, estaba, creo que era o Nou Camp, era un estadio de fútbol igual, sí, supoño que era o Nou Camp, todo cheo de peña, tal, e fora máis peña ainda que dentro e tal. Entonces, claro, Bob Marley era unha especie de gurú, tío, ele era da religión Rastafari, tío, e consagraban igual que os católicos consagran o viño, ele consagraba a María, Santa María Marihuana, ou Jay Moru, como lle chaman, non? Esa planta, ese ser aí tan increíble, esa planta medicinal brutal. Bueno, pois ese rollo. Entonces, iso, claro, ganaba aquí moito mal rollo, bueno. E o concerto del, este promotor non disfrutaba dos concertos, porque é moita responsabilidade, un concerto cun estadio cheo de xente, tío, imagínate, el, tanto con os Beatles, nos Rollins, en todas as grandes bandas que truxo, el simplemente se limitaba a mirar, ver un pouco como iba todo, tal, e deseando que todo saliera ben, que cabra concerto canto antes para descansar. Entonces, esa mesma actitud tuvo no concerto de Bob Marley, entonces veu que todo estaba ben, que estaba todo cheo, había xente fora, moita xente fora, que non veñan cargas policiales, os grises daquela, bueno, todo ese rollo. Entón, nun momento dado, o concerto se arrancara, lavan 2, 3 temas, e o tío subeu un momento ao escenario para ver, desde o escenario, que o público estaba todo ben, que todo estuve ben, e cando se deu conta, acabara o concerto. Dixo, tío, enamorouse, e empezou a ver esa historia, ou a propia música, cando se deu conta, que, o sea, atrapou no tío, o sea, e ele ten unha frase increíble que
que é o único artista que non é artista, que é o único tipo, o sea, Bob Marley é un tipo que ten unha frase que eu a veces uso moito, de feito eu fixen un tema que é Bob Marley sempre tivo claro, é a túa mente que che fai esclavo, o propio nesta vida, bueno, e cando Bob Marley, bueno, eu teño un tema Bob Marley, bueno, e ele dicía, se Bob Marley estivera vivo, este mundo sería millor. E eu penso que sí. E aí incluiría tamén a John Lennon, creo, e a Jimi Hendrix. Bueno, pero concretamente Bob Marley era un tío que se salía fora, por eso co reggae chegou tamén a min, e Cuso Dulora tamén tiña esa forza para min, por eso. Vale. A mí me parece un dos maiores temazos. De feito, que todo o mundo ten o de... Joder, que marcou... Eso marcou brutal, a de aerolíneas federales, o de non todo o que parece. Non todo o que parece increíble, tío. A ver, realmente que se fixe unha boa selección. Sí, moi boa, moi boa. Hasta o tema, tío, dos Queimando o Río Té, estou na lavadora, era brutal. Estou na lavadora, tío, brutal. E o de Inventa Futbolín, Inventa Tralla Brava, tío. O do Futbolín. Eu sempre fui moi... Para mí os diplomáticos, eu sempre fui moi fan dos diplomáticos, creo que era unha grandísima banda. Que de feito teño o de... con Mercedes Peón, o de Nordés. Bueno, Nordés, bueno. Brutal esa canción. Bueno, no, brutal. Sí. A mí esa canción escoitei non sei quen a cantou na Dorna de fai, non sei, tío, a banda sonora esa de Mareas Vivas, ese tema de esa cabeceira, mire, de feito vou responder, facer a pregunta ahora de Mareas Vivas ou Platos Combinados? Home, por suposto, Mareas Vivas, claro, tío. Platos Combinados é guai. Eu con Ernesto Chao, o que foi o protagonista, levábame moi ben, e os guionistas e tal. Solo que a veces algunhas tramas eran, sabes, se pillaban así un pouco, sabes, que dicir, eran así, bueno, de feito me contaban algún xente do equipo cando gravaban exteriores, cando gravaban ali en que grava moito en Noia e tal, e contábame xente do equipo de sonido e tal, que a veces se pasaba xente por aí gritándolle Platos Combinados, para retrasado. En serio? Sí. Hostia. A chavalería e tal, que era máis cruel, así como eso. Sí, porque a veces os guións pecaban un pouco. Sí, porque, bueno, pero o personaje é increíble e funcionou. Sí, era un actorazo. E ele é un actor, un actor da puta hostia. Pero bueno, é que é difícil, tío, facer tramas interesantes que lle gusten até, que é moi difícil, tío. Tamén a nos chamaron de todo, tamén en Heredeiros tuvemos 1000 críticas para vida e por haber, é normal, non lle podes gustar a todo o mundo. Pero bueno, e Mareas Vivas tamén tuvo seus rollos, pero bueno, eu era máis de Mareas Vivas que de Platos Combinados. Como levas ti as críticas? Moi ben, tío, me encantan, tío. Sí, claro, tío, non que va. Non é unha cuestión que me afecte, tío. O sea, teño moita empatía por as críticas. Me emociona cando a xente lle gusta o meu traballo e cando non lle gusta, me chama moitísima atención. Mira, o tema este de Rogelia Cruz, ese tema, claro, fala desta muller, non? Desta Miss, que foi Miss Guatemala, e que destrozaron viva, non, por ser simpatizante da guerrilla e tal, e fixen ese contexto, non, de que ela era de esquerdas e a dereita tal, e teño un amigo que dixo, eso, e me criticou un pouco eso, e enseguida entendino, e digo, que dicir, eu entendo perfectamente todo. Outra cousa é que lle faga caso, que non, que a mellor poda vislumbrar que esa crítica igual non é máis unha tontería que outra cousa, ou máis un querer facer daño que un aportar, tal, pero non me molesta en absoluto, para nada, que va, en serio, curiosamente, de verdad, non me toca. Eso está ben, porque hai xente que é unha cabrona que flipas, tío. De feito, mire, hasta incluso as máis agresivas, unha vez me deron unha pedrada nun concerto de Caranza, hostia, sí. E tuve unha oportunidade de crujir a ese tío e tal, pero que va, dixe, non hai que levantar. E incluso en aquela época tiña un contrato, estaba na serie Rías Baixas, e tiña así un contrato que me dixeron a cara así marcada e tal, e que podía... Que va, non me... Non, a ver, eso claro que non, eso é moi exagerado, non quero... Hostia, tío. Pero non me aquelan, non me gusta que opinen, pero bueno, sin duda a todo o mundo lle gusta que falen ben, sabes? Que dicir, non pasa nada. Sí, non pasa nada, pero non... Claro, joder, incluso se vexo que teñen razón, as valoro moito. No, eso sí, pero joder, mi madre, hai unha pedrada... Non, eso foi unha exageración, non, a ver, hai xente moi visceral, pero tamén é que me ten pasado cousas curiosas, mira, un dos que ainda colega, madre mía, ese colega, e unha vez estaba, é que ti tamén, é que a xente non é tonta, tío, mira, a xente fai parvadas, pero non é parva, mira, unha vez
estábamos salindo de unhas probas de sonido aí en Río Azor, como se chama, na playa de, como se chama, no Playa Club, en Playa Club na Coruña, no? Tocamos no Playa Club da Coruña, aí na playa de Riazor, Sí. e salía aí, e eu salía das probas de sonido, ainda era de día, estuvamos probando por a tarde, e ao salir, un tío me insulta, tío, me increpa así, tal. Sí, ao salir, non, que non me acordo ni que me chamou, tío. Típico payaso de... Calquer tontería, Sí. bueno, sí. E eu dime conta, pero igual foi instinto, eu dime conta que simplemente o que quería era comunicarse comigo, Juan. Tiña pasa que igual non quería caer no rollo de, que guai, tal. E eu disse, si queres entrar, tranquilo, se non tes entrado, non sei que, non vos vou ver, porque non sei canto. Pois faz mal, porque o pasarías ben, tal. Joa, fixémonos super colegas, joa. Entendes? Ao fin e ao Claro, cabo... e tamén ves que a xente, no fondo, a veces o que queren é interaccionar Sí, contigo, sí, joa. sí, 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 sí. É dicir, que non, que va? Esa é verdade, eh? Bueno, ahora vamos a romper un pouco aí isto. Vamos a ir si... Que técnica usas? Porque ti eres home, eu tamén podo preguntar a unha muller. Sí, sí. Que técnica usas cando vas a mexar e estás teso? Sí. Estás teso, estás empalmado. Empalmadísimo, sí. Que Sí, técnica sí. usas ti cando mexas? Cando estou empalmado. Vamos a ver. Teño 51 anos, xa non pasa tanto eso, o sea que Bueno, tranquilos con ese bueno. tema, non hai fallo. E se me pasa eso, pois nunca me representou ningún problema. A técnica que máis dixeron é dos 90 grados, que é de coller así. E facer así? Claro. Que bueno, tío, esta é chavalería pura, tío. Sí, É, sí, sí, bueno, non sei, sí. É unha técnica estupenda, sí, está. a que predomina, en plan, totalmente. É unha técnica, vale. Ahora, unha pelea a hostia limpia entre Galloso e Piñeiro, quen pensas que ganaría? Ui, Piñeiro está moi delicado, o pobre. Bueno, está No, recuperado. en plenas facultades, A hostia limpa, en mira, plenas facultades. Galloso foi Sí. campeón de España de lanzamento de martillo. Eu non o sabía, tío. E entrenou con Pantera Rodríguez. Sí. Mira, de feito, tú éramos unha idea, hai anos, por suposto, hai anos, de facer combates entre presentadores galegos e de outras cadenas, sabes, así, a puñetazo A limpo. hostia limpia. E faláramos con Manolo Planas, que foi campeón de kickboxing europeo durante varios anos e tal, e que se nos entrenara e eso. E sí, se planteara. Digoche que ese combate nunca se produciría, o sea que non hai non te preocupes. Pero quen pensas que ganaría? Non, nunca non perderían os dous, nunha pelea sempre perden os dous. Aí estamos, tás razón. Moi boa resposta, eh? Se te tocase o Euromillones, que sería o primeiro que farías? Pois mira, tío, se me tocaran moitos millóns, realmente eu faría comprar terrenos, tío, para empezar a plantar carballos, a recuperar territorios, toda esta movida, tío, o sea, sería a miña historia. De feito, é unha cousa que sempre dixen de pequeno, e que se eu fora millonario total, o sea, intentaría que recuperar o territorio, tú sabes, quitar eucaliptos, plantar carballos, sabes, darlle un hábitat aos animales así, sí, porque que si que ti cando vas, sobre todo de noite, cando vas polo monte e tal, ves que, ou cando vas moito polo monte, ves que, Dios mío, como poden sobrevivir, tío, si está todo queimado, tío, si non está queimado de eucaliptos, como se pode sobrevivir aquí, tío? O sea, si non cortados por carreteras, aí vallas, e ti cando vas polo monte, é o que me gusta perderme polo monte, de repente, pois eso, unha vía rápida, unha carretera, unha autopista, pero se non podes, se está todo, todo pedra, pero como se pode, o sea, un animal salvarse é Dios para sobrevivir. Entonces, é eso, tío, eu que son de, bueno, pois todo Barbanza, tío, pois reprobaría toda Barbanza de castaños, carballos, o sea, todo, tío, para que condensara máis as nubes que veñen do Atlántico e hubiera máis precipitación, o sea, sanaría todo, o sea, toda esta historia, tío, centros de recuperación de animales, o sea, toda esa movida, o sea, centraría 100%, por exemplo, facer unhas boas depuradoras para a ría, todo, o sea, rehabilitar todo, tío, que é todo, porque unha civilización que contamina o propio aire que respira e a auga que bebe, tío, pouco se pode esperar, non? Sí, no, a ver... E a riqueza está no monte, está claro. A verdade é que moi boa resposta, por certo. Sí, eu faría eso. E empezaría por o meu, non tería máis volta de folla que por reprobar todo, tío, e todo punto, e deixarse historias. E sanear e punto, e todo. Ti crees que o Cordero de Dios quita o pecado do mundo? El Cordero de Dios quita ese pecado del mundo.
E eu creo que o Cordeiro de Dios é o mesmo, non? Se ti tes que saber perdonar a ti mismo, aí onde está a clave, non? El Hijo de Dios, a clave metafísica ou esotérica desa historia que el di, non, si soy hijo de Dios, bueno, pois iso é a movida, non? Eu teño unha canción, como di esa de perdoar seus pecados, como é? De Padre, me confieso de todos los pecados. Ah, Padre, me confieso de todos os pecados. Si, sí, eu creo que ter eso teu salvador, tío, eso tamén está guai, non? Tamén ter ti as riendas, o sea, dar a túa salvación en mans de outro, por moi divino que sea. Claro que hai que ter fe, claro que hai que pedir axuda, pero, joa, se ti eres capaz de encarar que ti eres o capitán de tu Da tua vida, vida, é efectivamente. interesante. Que prefieres? Un noite de pubs ou verbena pura e dura? Pois, por suposto, a ver, empezando para a verbena, por suposto, aire libre, eso xa, tal, a mí os Fuera. pubs cada vez me apetece menos e xa nada, xa hai anos que non salo a un pub xa por mi propia voluntad, quer dizer, eso xa non me vai moito. E tal, pero bueno, eu a estas alturas da miña vida son máis de fogata, monte, guitarra e É que colegas. está Eso, brutal. eso non, Planazo, se teñen que pedir, pido eso. Planazo, tío. Planazo, tío. E xa por último, Dime. cal foi a peor Sí, falcatruada que fixeches ti de adolescente? sí. Ou así, cal foi a peor que diste, hostia, vaya liada? Bueno, se hai legal... No, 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 eu non que va, tampouco tan heavy como para facer nada moi moi ilegal, non. Ostras, pois, o sea, de arriesgarme así o tipo, eu mismo fixen varias, tío, de tirarme do muelle de Castiñeiras e pasar por baixo dun barco cando atracaba e pasando por debaixo deles e cousas desas. Eu xogarmo tipo a Xogaches mí a vida, mesmo. eh? No, no, eu xogarmo tipo xogimo moitas veces. Aí arriesguei moito, eu teño arriesgado moito o tipo, ese tipo de falcatruadas. Subindo o pino, por exemplo, eu tiño aquí grapas na cabeza que caí nun pino e dixen, mamá, creo que non podo ir á escola que teño un golpe na cabeza. E aí cando veu, tiña todo sangrando, tío, que se vía o cerebro. Depois teño cicatrices por todo, que decir, miña nai sempre me dicía, meu fillo, eu non espero nada de ti, solo que sobrevivas, que se non quero que seas nin médico, nin abogado, solo quero que sobrevivas. Se ti sobrevives, eu xa son feliz. Bueno, pois eso, tío, se teño feito moitas. E despois de facerlle así mal a alguén, eu sí que non, tío, porque, home, sí, teño robado fruto e tal, pero non, aí sempre eu son moi tímido, pois non me gusta molestar a peña, tío, non me gusta facer así, Yeah. eu non son de roubo, nunca roubei unha bicicleta, nunca, esas cousas nunca soporto, non me mola a mí ese rollo de meterme ca peña. Que va, que va. Incluso cando empecé a traballar facendo cámaras ocultas en supermartes e tal, eso que mira que era unha broma e tal, pero estaba deseando xa que acabara eso. O sea, fíxeno durante unha temporada porque, bueno, foi a forma que tiven eu para entrar na tele. Aínda que primeiro escribín, eu entrei xa como guionista na tele, Oh, non pero sabía. pero pero realmente despois empecé a actuar e tal, porque, bueno, as cousas que eu escribía, pois, había que facelas e as bromas da calle, entonces facía o apartado este de quieto parado en Quieto supermartes. parado, que mítico. Bueno, pois esas cámaras ocultas aí empecé eu así ca historia e si me sentía incómodo, non, a min o de meterme, e eso sabe todo o mundo, a min o de meterme así, o de facer falcatruadas non me vai, eu non me vai ese rollo, nunca timaría nada, nin roubaría nada, nin rompería nada, nin nada. A mí esas historias non me molan nada. De feito, cando estaba nun grupo ecologista, CENAR, que era, íbamos así a unha manifestación contra a celulosa de Pontevedra, un así, e se alguén vía que facía algo así raro, de darlle unha patada, eu xa me incomodaba, xa non dixo nada si queren queimar. O sea, ¿qué vas a, o sea, vamos a queimar aquí un neumático, pintar a mona. A mí ese rollo a mí eso no, tío, a mí eso nunca, non foi que a mi naturaleza, nunca. No, é verdade. Eu se me arriesgo meu, eu sí. Sí, claro, aí estamos. Eu daría, a ver, si me explico, eu daría a vida por moitas cousas, pero nunca lle quitaría a A vida a vida nadie, nada, porque ese formato é a miña historia. Aquí diche, Natalia, diche, por favor, dille que ten uns sollazos. Moitas gracias, a regalo da miña abuela. A mérito da miña abuela, moitas gracias, un placer. Tal. As cousas bonitas gustan. Aí está. Natalia estaba dicindo, por favor, aparte destacou mensaje iluminado e tal, e dixo, Moitas por gracias. favor, dille tal.
Cando tes previsto sacar o teu? Pois en breve, tío, en breve. Vou sacar completamente en digital, xa, non vou sacar un soporte físico. En todo caso, mellor, se teño a oportunidade, vou sacar uns vinilos, pero o CD e tal, eso, nada. Vou a subir a Spotify, subir a redes o disco está brutal, o sea, a nivel sonido, pode gustar máis ou menos, eu penso que eu penso que está moi ben, o concepto e tal, é estilo Poi Floyd, se che digo, ten esa mestura de rock, electrónica e chamanismo, e con letras así pues moi curradas e tal, pero eso vai estar en Spotify, vai estar así e para escoitalo tal, e iso é como vou a presentar. Despois a mellor para os concertos igual farei algún vinilo ou tal, pero basicamente eso, e estará en eso, eu calculo que como máximo un mes e medio, Un por aí mes. está. Está prácticamente listo. Dasme, isto é un pouco tal, pero dasme Sí. permiso para poñelo aquí? Sí, claro. Sí? Cando, no, é que a min me interesa toda a promoción do mundo, No, claro. pois se Claro. queres, Sí, cando sí, e máis, saques, facemos unha cousa, podemos poñer tema, o sea, non é tema a tema, pero bueno, podemos poñer algúns temas e vamos comentando, escoitamos o tema e pois depois de puta escoitamos madre. incluso podo coller acústica e se é unha hora prudente podo tamén tocar algunha e tal, toda esa Pois de movida. puta madre podemos facer aquí a promoción Sí, eso cando sea, nada, estamos en contacto, mándoche un mensaje cando teñas ese, eu calculo, un mes e medio e xa está listo, pois xa. mándame un correo cando teñas Claro, tío. claro, non hai Xa tes fallo o meu ningún. correo, o sea que xa E está. conectamos. Joder, pois de puta madre, tío. Sí, genial, Aparte genial. No, a xente. xente vai quedar sorprendida, eh. Eu, de feito, ostras, sí, estoulle pasando así tamén a xente de mi confianza, por exemplo, bueno, Javi, Claro. o gran Javi, pois xa me dou as súas críticas aí moi positivas e tal, o sea, que Grande, está grande. moi, Aparte que sí, Javi digo, non, Javi non creo que che minta, tío. Sabes? no, que va, Javi non, que va, ademais el, si eu lle mando o disco a ela para que me dé a súa opinión e como é que, dicir, igual que nos seus traballos, aí nos queremos moitísimo, pero moitísimo. O sea, vamos, moitísimo. Date conta que vivimos moitas, joder. Javi tuvo tamén épocas de crisis onde pois a mí se planteaba deixar a banda, no? Tuvemos grandes conversacións en playas andando, o sea, a ver, tío, chegamos a profundizar moitísimo, sabes? Iso é o bonito de andar Jo, por este mundo, de poder conocerte. que bo, tío, ter unha puta relación así no grupo, tío. Claro, tío, sí, claro. Parece E fascinante. esta gira que demos por Europa, esta última, antes do Sí. COVID, que demos por Europa e todo, por, bueno, Suiza, Londres, toda esta movida, hostia, nos unou moitísimo, tío, volver outra Buah. vez a estar todos xuntos, claro, nos unou ainda moito máis, no. Con Heredeiros temos aí, si a xente que dixo, está nas vosas mans, si vos seguides demandando banda, aquí hai banda para Ímola moitos seguir, desde anos, aquí agradando duramente. ímola seguir demandando hasta Claro. que hasta que non poidades. No, vamos, pero a música ponse cada vez máis guapo e máis Aí fuerte, o sea que estamos, aí. vos mantedevos fuertes escoitando rock and roll e nós estaremos aí para dar caña. máis suculentos aí, tío, joder. Bueno, pois Toñito, moitísimas gracias por estar aquí, tío, en Gracias a ti, serio. compañeiro. Para min é Bueno, un pues, grandísimo honor, tío. pois nada, compañeiro, pois veña, pois que quedamos así, Quedamos así, tío. para a presentación do disco, vale? Un bicazo. Veña, oye, Veña. gracias a todos que A todos se están dicindo aí, grande Toñito, encantados de terte aquí, todo aí, tío. É un placer tamén, dalle saúdos a todos. Pois veña, lojo. Veña, Chao, chao. chao. Mamasiña do Carmen. Mamasiña do Carmen. Que maravilla. Que maravilla. Que maravilla. Atendo vos agora, xente. Atendo vos agora porque estou nunha nube. Que maravilla. Que maravilla.